Bueno, pois, moi bons días a todos e a todas e benvidos a este campeonato Xunta de Galicia da categoría absoluta que imos a desenvolver no día de hoxe aquí nesta instalación atlética de Pereiro de Aguiar recentemente inaugurada e que acolle, como dicíamos, pois a disputa deste campeonato galego absoluto que xunta a parte dos mellores atletas de ambas as categorías que estarán aquí no día de hoxe pois na disputa desas importantes medallas que se irán pois definindo ao longo de esta xornada. E en concreto vemos aí unha das primeiras probas que arrincaba fai apenas pois unhos intres, e a proba, como podemos observar, dos 5.000 marcha da categoría femenina, na que vemos xa nesa primeira posición a unha das favoritas, atleta internacional, campeoa de España, Iciares Betanzos do San Isec Ourense Atletismo. San Isec, que como todos ben sabedes, lograba recentemente pois ese histórico ascenso a división de honra na categoría femenina, logo de un paréntese de bastantes anos. Un ascenso, por certo, pois bastante importante. Iremos falando ao longo da xornada de diversas cuestións relacionadas directamente con este campeonato, pero antes de empezar a falar las mesmas vamos a presentar a estas marchadoras que, como dicíamos, pois esta proba sendo encabezada por Iciares do San Isec, unha das claras favoritas. Xunto a ela tamén participan Alba Vázquez do atletismo Piringalla, Mar Chillón do atletismo femenino celta, Natalia González do atletismo femenino celta, tamén do atletismo femenino contamos ca participación de Ximena Vidal por parte do atletismo Cuntis, Raquel Bello co dosal 83 co 84, Sabela Carballo por parte do Lucus Caixa Rural co 98, Marta García Boente tamén co 105, Eva Veiga Rivas. E en representación do Club Atletismo Narón contamos ca participación de Celtia Bedia Martínez. Esa composición desta proba de marcha na que vemos esa primeira posición Iciares, seguido de Natalia González do atletismo femenino celta co dosal 31, Mar Chillón. Mar, que está facendo, bueno, pues unha tempada, xa o fixo o ano pasado, unha tempada fantástica, conseguía pois ser finalista nada menos nese campeonato de España na modalidade de marcha maratón, desa nova modalidade, e que, bueno, lóxicamente logo de superar uns problemas físicos que mantiveron apartada durante, bueno, pues un certo tempo, afortunadamente sen consecuencias, pois témola aquí participando hoxe con nos neste campeonato galego na súa proba, na proba dos 5.000 marcha, que, como dicíamos, segue liderada por Iciares, a campeoa de España, atleta internacional, que é unha, bueno, das a priori claras favoritas para lograr o triunfo nesta proba de marcha. Tamén estamos presenciando aí ese concurso de lanzamento de martelo, e parece que vai ser unha das favoritas, Blanca Pereira. Parécenos que vai a entrar no que vai a ser o seu primeiro lanzamento. Tamén atleta internacional, unha das prometedoras atletas desta modalidade, tamén campeoa de España, e que defende o título galego pois logrado o ano pasado. Esta vez el primeiro lanzamento, efectivamente 152 de Blanca Pereira. E novamente pasamos esa proba de marcha. Son as dúas primeiras probas, a marcha e o martelo, que nes abren este campeonato Xunta de Galicia absoluto, e donde todo sigue igual, con Iciares marchando nesa primeira posición,
Temos aí tamén o paso de Eva Veiga do Lucas Caixa Rural, marchadora lucense, pois ocupando esas primeiras posicións, tamén esas posicións de honra. Están, pois, era Eva Santos do Club Atletismo Sada, xunto a ela, pois, o resto de participantes. Aí temos co 149 a Uxía Nogueira do Atlético San Sebastián. Vemos aí a Vitoria Iriz, tamén a galega, defendendo as cores do Clube Donostiarra. Era Marta Hermida tamén quen saudaba a cámara. De costas vemos a Iria Filgueira do Ría Ferrol. O Ría Ferrol que, a diferencia do San Isec Ourense, pois non poido manter esa máxima categoría na división de honra desa xornada tempada de campeonato de liga. Así que tan só teremos na categoría femenina o San Isec Ourense. Na categoría masculina, novamente, un ano máis a Sociedade Gimnástica, que tamén lograba, pois, manter sen excesivos problemas ese posto que o sitúa un ano máis nesa máxima categoría do atletismo español. Seguimos con esa proba de marcha. O grupo do grupo perseguidor con Celtia Bedia do atletismo Narón. Vemos tamén a Ximena Vidal e a Marta García Buente. E vamos novamente con ese concurso de martelo. Prepárase Iria Filgueira. Xunto a Iria Filgueira participan Uxía Nogueira do San Isec Ourense, Vitoria Iriz do atletismo San Sebastián, Marta Hermida do atletismo femenino Celta, a principal favorita Blanca Pereira do San Isec Ourense, Valeria Rodríguez do atletismo femenino Celta, Iria Filgueira do Ría Ferrol, Loreto Brea da Sociedade Gimnástica, Eva Santos do atletismo Sada, Irene Conde do San Isec Ourense, tamén do San Isec Ourense, Alba Arranz, e por último do atletismo Narón, Arianna Victoria Muñoz. Lanzamento válido para a atleta departamental. Aí está o trío de cabeza na marcha, donde vemos aí como Iciares cede esa primeira posición, donde continúan, pois, Mar Chillón e Natalia González. Natalia González, que parece que imprime aí un ritmo a proba, e atención, porque parece que está tendo problemas Icía, estáse quedando atleta internacional e unha das a priori favoritas nesta proba. Así que nestes intres tan só Natalia González co dosal 35 de Mar Chillón. Marchan nesa primeira posición. El Loreto Brea, aí está, Maleta Master, outra das sempre presentes neste campeonato, lanzando, sí, efectivamente parece que ten problemas Iciares, así que a falta de 7 voltas todavía continúan liderando a proba Natalia González, seguida de Mar Chillón. Xornada moi calurosa que se agarra aquí en Pereiro de Aguiar, Maliaelo. Pois nestes intres temos unha temperatura moi boa, certo que fai certa temperatura, pero é unha temperatura bastante aguantable, polo menos polo momento. Xa veremos a ver que pasa logo máis adiante, pero en calquera caso, e polo menos para estas primeiras probas, temperatura bastante boa para os participantes e participantas que estén a tomar parte, pois, nestas primeiras probas do campeonato, como esta proba de marcha.
Lembramos que ás 10 horas arrancaba esta proba de marcha do Martelo. A seguinte proba será ás 10 horas e 30 con ese concurso de altura femenina e longitude masculina. Víamos antes aí como saían xa cara a pista máis participantes no concurso de altura. Imaginamos que dentro de moi pouquiño estarán, ben, aí os vemos na parte inferior, precisamente os participantes nese concurso de longitude tamén saindo da cámara de chamadas, mentras continúa desenvolvéndose a proba de marcha. Con esa primeira posición momentánea para Natalia Muñoz, seguida de Mar Chillón. E Fiares, pois perde xa unha importante distancia con respecto ás dúas marchadoras do Celta. Na que lóxicamente, pois, bueno, está bastante aberto ahora mesmo, pois, esa loita por esa primeira posición entre Natalia González e Mar Chillón. Como dicíamos, xornada importante hoxe no atletismo galego, na disputa deste campeonato máis importante, o máis importante pois do atletismo, casi podemos decir que a gran cita anual, por lo menos si a máis importante de aire libre, en a que malla importantes ausencias por mor de diferentes circunstancias. Lembramos que están tomando parte en ese campeonato iberoamericano que se está a celebrar en Lima, pois de Meco, de Bris, Paniagua. Tamén temos outras citas que obrigaron a algunhas atletas pois a non poder participar, pero malia esas ausencias destacadas, importante a participación do resto de atletas que lóxicamente acuden con moitísima ilusión pois na lo que ven sendo esta gran festa do deporte do atletismo galego, que, como dicíamos, aínda que con algunha ausencia, pois mantén esa calidade. Sobre todo estamos convencidos que vai a manter esa espectacularidade e emoción, xa que hai moitas probas, moitos concursos que están tremendamente igualados e que se decidirán no día de hoxe. Así que estaremos tamén, lóxicamente, todos e todas moi pendentes de como se vayan desenvolvendo, e donde, pois, tamén estamos convencidos que haberá algunha que outra sorpresa. Agardamos que sexan sorpresas agradables, que non sexan por motivos de algunha lesión ou por motivos de algunha cuestión negativa. Así que convido vos a todas e a todos, se podedes, que vos acheguedes aquí a Pereiro de Aguiar a estar con nos disfrutando deste campeonato, e os que non poidades, pois convido vos a que nos sigades a través desta retransmisión en directo, xa que, insisto, temos no día de hoxe moitas importantes probas que de seguro que serán tremendamente emocionantes de seguir, ou por lo menos así o desexamos. Bueno, Aixa Corbacho tamén é outra das participantes que está tomando parte no día de hoxe nese campeonato iberoamericano sub-20. Aixa Corbacho, que por este mesmo motivo non está tomando parte nese lanzamento de martelo que se está celebrando xunto a esta proba de marcha. Bueno, pues Mar Chillón. Aí vemos a formidable marchadora do Celta, a doutora Mar Chillón, que está, pois, estos últimos anos, creo que disfrutando da súa mellor versión. Vémola
pois acabando resultados importantes. Vemos ademais moi ilusionada, moi motivada. Nos complace pois ver a aletas, lóxicamente, da calidade de mar, pois disfrutando novamente desas sensacións da competición. Xa fixo unha tempada invernal pois bastante boa, logrando o campeonato galego en ruta, se mal non me equivoco, así que vamos a ver se consigue poñer esa guinda pois con este título tamén en pista. Bueno, pouquiño a pouquiño tamén é certo que se comenzan a chegar aquí xa esta instalación de Monterrey, o pouquiño a pouco pois o público que vai estar presente con nós ao longo do día. Unha xornada que, como dicíamos, vai se prever calurosa, agardamos que non moi excesiva en canto a temperatura, que poidan pois dificultar o desenvolvemento de certas probas. En calquera caso, bueno, pois estamos en Ourense, estamos no mes de prácticamente mediados de xuño, e este tipo de climatología, pois bueno, é certamente habitual, así que os atletas lógicamente se atopan bastante adaptados a este tipo de climatología. Vale, aí como podemos observar, pois a organización ten aí varias sombrillas, varios toldos, xa que se ven é certo que todavía agora non hai moita temperatura, si se agarda que ao longo da xornada poida haber, e de aí que, bueno, pois para protexer aos atletas participantes, puxose pois esos toldos que parece que non, pero refrescan bastante e alivian bastante a participación dos atletas. Tamén comentábamos que as pistas Josefina Salgado, que por certo levan o nome dunha das máis importantes atletas ourensás, unha atleta pioneira, unha atleta internacional dos anos 70, que foi, bueno, pois, insisto, todo un referente do atletismo, unha das pioneiras do atletismo tanto en Ourense como na nosa comunidade, e en cuxo nome, pois, esta instalación leva o seu nome. Pois decía que esta pista foi recentemente remodelada este ano pola Xunta de Galicia. Se celebraba algunha proba importante, pero digamos que esta a nivel autonómico pois é non é a estrea, porque insisto que xa leva varias xornadas, pero si en canto a campeonato galego importante, polo menos absoluto, podese decir que se estrea esta pista nunha delegación que dende a inauguración desa pista cuberta, pois podedes vos imaginar que ten moitísima actividade, que lógicamente pois centra pois polo menos no inverno, e tamén polo que estamos vendo no verán, pois esos campeonatos, ¿no?, importantes que se están a celebrar aquí grazas, insisto, a esas excelentes instalacións que teñen. Bueno, pois vemos xa como Marchillón co 2.31 marcha de maneira destacada ao fronte da proba dos 5.000 marcha. Vemos que como doblaba a Icía Ares, que, insisto, debe ter algún problema a marchadora do San Isseco Ourense, que perdía posicións bueno, pois prácticamente nas primeiras voltas da xornada da proba, queremos decir. A ver se temos oportunidade de falar con ela. Aí está precisamente Icía Ares diante de Natalia González do 35, tamén diante de Eva Veiga Rivas do Lucus, e tamén vemos como al número 8 aparece a silueta da marchadora do Piringalla, Alba Vázquez.
21 estos momentos para o paso de ese grupo perseguidor. Vemos tamén aí a presenza de compañeiros da prensa gráfica. Excelente tamén o traballo dos compañeiros da prensa gráfica sacando esos fotones que logo todos e todas poderedes seguir a través das distintas redes sociais, e donde, dende logo, bueno, pues que mellor lembranza, que mellor recordo da participación nun Campeonato de Galicia, pois que algunha desas fotos que estas persoas, de maneira sempre altruista, pois se colgan nas redes sociales e que poñen a disposición de todas e de todos os participantes. Bueno, pois nova volta para Marchillón. Cando falta xa, creo que vai a facer entrar a liña de meta. Así que estamos, creo que diante dos últimos metros de Marchillón, que se vai a proclamar campeoa galega. Excelente a tempada de Marchillón, que simultanea perfectamente ben tanto a ruta como a pista, e que vai levar a unha das caras máis coñecidas da marcha, e unha das abandeiradas do Celta, pois ao título de o Campeonato Galego desta proba dos 5.000 marcha. Celta femenino que conseguía tamén manter de maneira brillante esa praza que lle vai a permitir permanecer un ano máis nesa primeira división, nese grupo selecto na que toman parte os equipos nesa primeira división. Aí está Mar doblando a Celtia Bedia do Atletismo Narón, a ver se cara ao exterior está prácticamente completando, creo que os últimos metros entre esa liña, efectivamente vai entrar esa liña de meta, así que últimos metros xa para a oficiosamente campeoa galega Marchillón do atletismo femenino. Celta ya temos que se vai a proclamar campeoa galega. Aí está entrando con 23.58.99, fantástico Marchillón. Mirando o reloxo, así que señal este primeiro título que acabamos de presenciar do Campeonato Xunta de Galicia. Vamos a ver si van entrando o resto de participantes. Ven por aí co dorsal número 35. Por aí vemos a Natalia González. Que vai entrar nesos postos de cabeza. Nos vemos sentou tamén Icía. Pois segunda posición para Natalia González, doblete do Celta, e está recibindo pois a felicitación de Mar. Entre a terceira posición creemos que a aleta do Lucus, non vemos moi ben. Vamos a entrar a Icía na cuarta posición. Tamén encomiable o comportamento de Icía, que malia algún problema pois se remata a carreira, e tamén recibindo ese abrazo da xa campeoa galega Marchillón. Toda unha formidable atleta tanto dentro como fora das pistas, así que alegrámonos moito dese título da marchadora do Celta. E mentras vemos como siguen entrando o resto de participantes, a ver quen é. Non apreciamos dende aquí moi ben o dorsal, calquera caso última volta para ela. E temos ese podio
esta proba 2.5000 marcha. Lembramos que a nivel de ranking galego, ata o momento era Iciares con 24.06, que lidera o ranking galego desta proba dos 5.000. Marchillón, precisamente, con 24.22, ocupaba ese segundo posto no ranking en 24.53. De terceira no ranking galego actual para Alba Pérez Nieto, da Sociedad Gimnástica. Vamos un poquinho con este martelo. Temos aí a cámara enfocando pois ao conxunto de participantes. Concurso de martelo, pois que como é lóxico, ou por lo menos normal, non vamos a falar de cuestións lóxicas no campeonato, xa que, como dicíamos, todo pode acontecer. Lóxicamente todos e todas queren estar aquí pois lanzando, correndo, saltando o mellor de sí, pero bueno, en calquera caso cumprense os pronósticos, por lo menos nesta proba de martelo, con esa primeira posición momentánea. Na terceira rolda xa de lanzamentos de Blanca Pereira con 59.32, mellor marca persoal. Ademais, cuidado con ese registro para Blanca Pereira, 59.32, así que un pasiño máis de Blanca Pereira no seu concurso de martelo, que consigue xa no primeiro lanzamento unha mellor marca persoal. Vemos tamén nese sobreimpresionado a participación, o nome das participantes nese concurso de altura: Sheila Varela, Carmen Faure, Iria Solera, principal favorita, Nayara López, Mara García, Alia Rama, Celtia Antia, Sara Faraldo. Mientras siguen entrando o resto de atletas participantes nesta proba de marcha, vemos aí ao fondo tamén ese podio xa preparado para ir recibindo ao longo do día de hoxe pois as participantes que ocupen esas posicións de honra. Vemos tamén aí pois alguna que outra descualificación na proba de marcha. Donde a nivel de suices, pues bueno, contamos cun plantel importante. Vemos por aí a Dolores Rojas, atleta olímpica, unha das maiores referentes en canto a xurado esta modalidade, así que todo un luxo contar con Dolores. Tamén non sei se está Loreto Pérez Román, outra das nosas atletas internacionais, e xunto a elas, pues bueno, o resto tamén de plantel de suices. Non queremos citar porque igual olvidámonos de algún, pero estaba por aí tamén Nacho Rego ao fronte de todo o entramado técnico, que non é pouco, crédeme, cada vez son máis os factores informáticos que actúan en este tipo de probas, e cada vez é máis complexo. Tamén é máis fiable, pero tamén é máis complexo pois o facer un campeonato destas características polo gran entramado pois logístico, informático, tecnolóxico que, bueno, pois que implica, non, a celebración dun campeonato destas características. E aí que é importante pois que, bueno, non sei se importante que o é, pero sí que ofrece dende logo moitas garantías que o fronte tanto das distintas actuacións como pois de toda esta parte logística, pois se atopan persoas con experiencia mesmo a nivel internacional, como é o caso de moitos dos suices que están aquí hoxe con nos, pois velando, non, por esa legalidade técnica das competicións que se vayan celebrando. Ben, pois en pista os participantes no concurso de longitude, mentras na proba de martelo, como dicíamos, continúa Blanca Pereira na primeira posición con 59.32, lanzamento nulo no segundo e no terceiro para Blanca Pereira. Prepárase agora Ira Filgueira, terceira clasificada con 47.76. Macho na segunda posición con 48.57, Valeria Rodríguez, atletismo femenino celta. Non parece moi satisfeita
Villa Filgueira do Ría. Pero Maliaelo ocupa pues a tercera posición. Cuarto lugar para Vitoria Erizo Atletismo San Sebastián con 46,94. Lembramos que, como decíamos antes, Aisha Corbacho, otra de las atletas importantes, la categoría sub-20 está ausente debido a que participa en ese campeonato iberoamericano de Lima que se está desenvolviendo precisamente este fin de semana junto a De Brito de Meco Paniagua. Ahí está Daniel Cariñena no concurso de longitud masculina, presentación dos aletas junto a él Raúl Gude, dos Aniseco Ourense Atletismo. Avanzamos con esa presentación. Xan Casal do Real Club Celta, o seu carón tamén o céltico Sergio Gil. Joel Santana, especialista en combinadas, fantástica tempada para Joel Santana do Real Club Celta. Vemos a Juan Piñeiro do Club Atletismo Santiago do Riazor Coruña, a Unai Loureiro tamén un bo ano para o saltador do Riazor Coruña, unha importante progresión. Como non, Jesús Vidal Izaguirre, o atleta internacional recientemente nacionalizado, que conseguía precisamente na pista curta ese fantástico metal de bronce no Campeonato de España Indoor de combinadas, en lo que, bueno, pues hasta este ano pues estaba participando con importantes registros, pero por mor de non contar todavía con esa nacionalidade, pues lógicamente non podía optar esas medallas. Agora sí, desde este inverno, pues vamos a ver, estou convencido que durante bastante tempo este formidable concursante de combinadas, Gerson Vidal Izaguirre, pois nesos postos, agardamos que sempre nos máis altos posibles nas súas participacións, tanto en campeonatos galegos como sobre todo en campeonatos de España. No martelo seguimos, estaba aí o salto de Eva Santos, que marcha na sétima posición, a lanzadora do Club Atletismo Sada, un Club Atletismo Sada que pois comezaba a súa participación fai uns 10 anos máis ou menos, 11, 12 tal vez, un clube que comezou moi pouquiño a pouquiño, medrando, que comezou pois traballando pois ca canteira, traballando co atletismo da zona da comarca, que conseguiu pois un importante medre tanto nas categorías base como nas máster, que levan pois a moitos dos seus atletas nas distintas categorías a participar en campeonatos galegos, tamén participar en campeonatos de España, tamén conseguiron algunha internacionalidade, así que importante medre pois nestos últimos lustros do clube sadense, que conseguiu pois arrancar do concello de Sada pois a importantes atletas, un clube, perdón, un concello que non tiña pois unha tradición en canto a clube a nivel participativo, e bueno, pois aí están. Tamén hai varios máis casos de outros clubes que tamén pois están traballando moi ben con esas categorías base, tamén cas categorías máster, e que, bueno, pois ano tras ano se están a facer con un posto importante esas zonas de podio dos distintos campeonatos, así que fantástico, sobre todo ese traballo dos distintos adestradores, das distintas adestradoras, que como sempre que temos oportunidade queremos poñer en valor o seu grandísimo traballo que fai que tanto neste campeonato como sobre todo nos campeonatos base, e de feito mañán no Barco de Valdeorras imos ter o Campeonato Galego de Clubes, que xunta a 52 equipos nada menos, as categorías sub-10 e sub-12, en na que detrás desta importante participación sempre está o grandísimo
traballo dos adestradores e adestradoras, os grandes artífices, os grandes constructores de todo este grandísimo medre do noso deporte, que estamos todos e todas disfrutando e que ademais está dando importantísimos resultados, como esa nova xeración de atletas que están purrando moi forte nas categorías sub-18, sub-20, que estou convencido que nos darán moitísimas alegrías. De feito xa o están facendo, pero que todavía estou convencido que o máis fermoso está todavía por vir. Seguimos con máis campeonato galego. Veamos aí pois a presenza das aletas da categoría, perdón, da proba de altura. Imagino que dentro de un poquinho xa empezaremos con esa presentación. Vemos, pois aí está precisamente, e arrancamos con esa 261, Sheila Varela do San Isec, Carmen Faure do Club Atletismo Narón, o seu carón a principal favoriteira Solera, campeoa galega do San Isec Ourense, outra das aletas importantísimas do noso deporte que está logrando pues importantes marcas en altura. Nayara López do Comesaña Sporting Club, outra das que temos hoxe aquí participando en altura. Do Xuncas Diversia, Mara García, aí temos o seu carón Alia Rama tamén do Xuncas Diversia, dos clubes que está facendo paso pouquiño a pouquiño. Celtia Antia Magide do Club Atletismo Sara Faraldo, aí está Sadense Sara Faraldo, mellor marca persoal para el, 1.63, 1.66 para esta atleta. Irene Méndez do atletismo femenino celta. Outra das célticas que temos con nós, Lola Vigo do Coruña, Carlota Salgado, tamén a medallista do Campeonato de España de combinadas, a pupila de David Gómez, que tenemos hoxe con nos participando neste campeonato absoluto, tamén na procura de algún dos postos de honra. Lembramos que o ano pasado foi Iria Solera quen lograba o título de campeona galega con 1,70 m. Adriana Castiñeira lograba prata e Carmen Faure, que enviamos por aí, con 1,61 conseguía a medalla de bronce. Nova proba máis. Arranca logo do remate da proba dos 5.000 marcha. Outra non menos interesante proba, que non é outra que a dos 5.000 da categoría masculina, e onde vemos ao fronte da mesma a un dos a priori favoritos, o atleta Nico Collazo, o atletismo Ames, atleta que conseguía recentemente a internacionalidade e que parte pois como un dos a priori favoritos nesta proba de marcha, proba que conta ca ausencia de dos importantes marchadores, de Dani Chamosa da gimnástica de Pontevedra, o finalista mundial, que hoxe por axenda non vai poder estar con nós. Tampouco se atopa con nós Juan Manuel Morales del Castillo, plusmarquista e campeón mundial máster, que sempre pois está na loita nesos postos importantes nesta proba dos 5.000 marchas, e que pois a priori con esas ausencias Nico Collazo pasa a abanderar polo menos ou a coller esa etiqueta de favorito nesta proba dos 5.000, xa que conta con esa mellor marca este ano de 20:28:97, bastante por debaixo do resto da marca dos participantes, pero bueno, tampouco queremos aventurar nada
proba de marcha, pois de unha proba. Antes víamos precisamente a Iciares bueno, pues con algún tipo de problema, así que non vamos a aventurar nada, simplemente comentamos esa marca que o acredita como un dos favoritos, pero agardamos tamén lóxicamente ao resto de participantes que veñen con moitas ganas a participar, a tomar parte na gran festa do atletismo do ano, que non é outra que este campeonato absoluto Xunta de Galicia 2026, que está xuntando aquí a máis de 350, perto de 400 actuacións que veremos no día de hoxe, como esta de longitude, donde temos ao saltador do Riazor Coruña preparado para tomar parte. Queremos decir ben o seu nome porque sempre confundímonos co nome do seu pai con Imanol. Ele é Unai Loureiro do Riazor Coruña, fillo de tamén un fantástico saltador da categoría Máster, Imanol Loureiro. Tamén esta familia que respira atletismo polos 4 costados. Está a filla menor, a irmán menor de Unai, que tamén participa, ademais con bastantes bons resultados neste concurso de longitude. Así que familia ao 100% atlética. E bueno, mentras víamos aí o salto de Unai, atención porque prepárase para saltar un dos importantes no día de hoxe. Gerson Vidal, Izaguirre Rangel do Unicajaja en paraíso interior, o atleta hispano-venezolano que conseguía recentemente esa nacionalidade española. O facía ademais subindo ao podio no Campeonato de España absoluto de probas combinadas. Ele é un especialista en probas combinadas, participou ca selección de Venezuela en varios encontros internacionais, conseguindo ademais importantes podios, e que lóxicamente parte como un dos hombres importantes, unha das máximas atraccións no día de hoxe. Bueno, primeiro salto para Gerson Vidal Izaguirre. Continuamos con ese concurso de longitude. Vamos a ver quen é ahora o atleta do atletismo Sada. E Daniel Cariñena comeza o seu debut. O atleta sub-23 no atletismo Sada, Daniel Cariñena. Ben, pois salto válido tamén para o sadense. Bueno, dixemos Daniel Cariñena. Estamos moi seguros de si é Daniel ou Gael Simal. Sí, efectivamente, dixemos ben, é Daniel Cariñena e é agora Gael Simal. Non veamos moi ben o dorsal. Pois non, dixemos mal. É Daniel Cariñena agora. O salto anterior foi de Gael Simal. Bueno, algunhas veces dende este monitor non se aprecia moi ben o dorsal. Imos a procurar estar seguros antes de dar calquel nome. Calquera caso, pois disculpas por adiantado se en algún momento dado podo confundir algún nome, pero bueno, insisto, algunhas veces dende esta posición de monitor non é fácil determinar quen é o atleta, sobre todo cando pertencen aos mesmos clubes, así que intentaremos estar todo o fino posibles ao longo desta xornada.
Bueno, o que sí está claro que ese Raúl Gude do San Iseco Ourense, dorsal 404, tamén prepárase Oleta Ourensa para o seu primeiro salto da longitude. E xa temos resultados oficiais da prova dos 5.000 marcha, con ese triunfo xa oficial de Marchillón do atletismo femenino celta con 23:59:21, mellor marca da tempada para a atleta do Celta, segunda posición nun podio pois con cor celeste para tamén Natalia González do Celta con 25:04:88, terceiro lugar para a representante Lucas Caixa Rural con mellor marca persoal, ademais para ela de 25:12:17 Eva Veiga. A internacional e campeona de España iniciales, Susani se ocupaba a cuarta posición, 25:25:01. No concurso de altura comeza o listón a saltarse, comezou en un 46, temos agora en un 51. Hemos con ese concurso de longitud que continúa desenvolvéndose. Concurso de longitud que es Sergio Coello, la gimnástica con 7:85, que lidera, seguido de precisamente Gerson Vidaliz Aguirre, segunda posición no ranking, 7:35, terceiro outro combinero Suelotero do Mací con 7:18. Como dicíamos, temos aí tamén as participantes no concurso de salto de altura, aí colocando esas referencias. Joel Santana, temos aí tamén ao importante atleta de combinadas, atleta da categoría sub-18, un tamén dos prometedores atletas que está progresando pois moi ben en todas as súas modalidades, e dende logo que ten un gran adestrador, nada menos que o noso atleta olímpico David Gómez, que se encarga da preparación de este formidable atleta de probas combinadas. Joel Santana, cuyo salto veámoslo precisamente aí en pantalla. Bueno, seguimos con ese curso de longitude e vamos co salto de Juan Piñeiro do atletismo en Santiago, dorsal 491, mentras está desenvolvendo o concurso de altura, o concurso de martelo e a prova de marcha. Estamos a tope con este campeonato galego cando son prácticamente as 11 menos 10 e a todo momento pois todo desenvolvéndose con normalidade. Sempre son axetreados o comezo destes campeonatos, donde malia que intendes deixar todo preparado, intendes deixar todo a punto, sempre hai algún aspecto que a última hora pois leva a que teñas que un pouco reprogramar todo. Pero bueno, eso é habitual nese tipo de campeonatos, onde o máis importante lóxicamente comenzar. Os problemas, sempre pequenos problemas, pois bueno, sempre se van solventando sobre a marcha.
Insisto en que cada vez os componentes tecnolóxicos son máis numerosos, acaparan máis protagonismo, bueno, pois nin que decir ten que algunhas veces dan algún que outro problema, algún que outro quebradeiro de cabeza, pero bueno, non pasa nada, sempre forma parte bueno, deste tipo de competicións. Bueno, vemos aí o salto de Unai Loureiro do Riazor Coruña, que daba Unai Loureiro o ano pasado, conseguía a medalla de bronce este campeonato, neste concurso de longitude, nesa edición, nesa boa edición que desenvolvimos, pois se non o recordades, na pista universitaria de Santiago, pista universitaria que se encontra pois en unha remodelación que obriga pois en fin a agarrar un chisquiño a que se poida volver a empregar, e que lóxicamente son moitas as instalacións que teñen nestes intres pois bueno, algún pequeno problema que fai que non se atopen plenamente operativas, de que moitas veces non sexa, bueno, pois tan fácil ubicar un campeonato, non é tan sinxelo como leválo a un sitio, senón que hai que contar con que esa instalación este ben, que este ben dotada, crédeme que moitas veces non é moitas veces doado, pero bueno, en calquera caso aí estaba tamén ese salto de altura de Alia Rámago, Xuncas Diversia. Co dorsal 43, Irene Méndez, atletismo femenino Celta. Segundo salto de Irene Méndez sobre un 51. Un 46 a primeira, nulo sobre un 51. Vamos a ver se consigue pois salto válido con algún que outro problema, pero en calquera caso importante, salto válido a fin de contas. Gael Simal, do atletismo Sada. Salto válido para o atleta da categoría sub-20, Gael Simal. Vemos aí tamén sobreimpresionado a proba de marcha, na que temos participando pois a internacional Nico Collazo, que marcha ao fronte da proba dos 5.000. Seguimos con esa longitude. Ese é o salto de Dani Cariñeno do atletismo Sada, salto tamén válido para o saltador sadense, que xunto a Gael Simal pois se representan aquí neste campeonato do Clube das Mariñas. Raúl Gudo do Sanisec, Ourense. Bueno, pois na marcha estamos xa nas últimas voltas de os marchadores. Vamos aí a Mateo Valcarce, me parece, que dorsal 304. Non.
Xa creo que Nico Collazo do Ames, efectivamente Nico Collazo, aí o temos, o líder da proba, continúa marchando pois nesa primeira posición a procura de mellorar os seus 20:28:97 que ten como mellor marca persoal, marca que acreditaba este ano, en donde xunto a Nico pois están participando Diego García do Celta, Mateo Valcarce do Adas, Nadir Moreira do Atletismo Sabante, Pablo Pérez do Atletismo Sadae, Roy Surribas da Gimnástica. Aí está precisamente Nadir Moreira do Ames Atletismo Sabante, tamén na procura de mellorar esos 25:36:59 que ten este tamén importante atleta do Ames Atletismo Sabante, participante en algunha ocasión ca selección galega nese campeonato de España de marcha, que como todos os anos pois a nosa selección acude a defender pois ese nome importante do noso atletismo, xa que lembramos que a marcha forma parte, podemos decir que unha das señas de identidade do noso atletismo. Importantísimos atletas de pasado, de presente, pero tamén importantes atletas de futuro, o que nos depara sempre a marcha. Joel Santana, vemos tamén a estar pendentes, xa escoitábamos a babalada que indica a última volta para Nico Collazo, así que estaremos ahora pendentes de los últimos metros do marchador internacional do Ames Atletismo Sabante. Mientras salto válido para Joel Santana, y ahí está Nico Collazo, la procura de, como decíamos, mellorar esos 20:28:97. Con dos aletas da factoría de Maika Jueguen. Está aquí participando non só na procura desa marca, non só na procura dese metal, senón na procura desa mellor marca que os sitúe pois nesos postos de cabeza dese ranking estatal que xa, como dicíamos, o posibilitou este ano a defender as cores da selección española no seu debut, que lógicamente agarramos e estamos convencidos que non vai ser a súa única actuación, xa que se atopa nun estado fantástico. E por aí ven xa Nico Collazo. Vamos a estar pendentes da marca que estableza o marchador do Ames Atletismo Sabante. Vamos a ver se temos ese reloxo de referencia. Pois 20:02:45 que marcou de Nico Collazo. 26 segundos nada menos e se confirma ese registro que consigue o fantástico marchador do Ames. Que boas noticias para a marcha galega, tamén lógicamente para ele, para a súa adestradora Maika Jueguen. Mientras vemos, recibimos a os demais participantes. Está ese xesto de satisfacción de Unai Loureiro, un atleta sempre moi expresivo. E Carlota Salgado. Temos a atleta do atletismo femenino Celta que vai a comenzar pues con ese 1:55 que consigue saltar sen problemas. Otra das aletas de David Gómez presentes aquí neste campeonato. Atención, aí está un dos homes importantes no día de hoxe, Gerson Vidal Izaguirre do Unicaja Jaén, visualizando esa carreira, intentando interiorizar para efectuala da mellor maneira posible, pedindo ese aplauso do público. Importante sempre tamén ese empurre do público que pouquiño a pouquiño empeza a encher as bancadas no día de hoxe aquí nesa instalación Josefina Salgado de Pereiro de Aguiar. Pois salto válido para
o internacional. No, parece que fue salto nulo, sí, efectivamente. Creo, vamos a ver. No vimos muy bien finalmente si era bandeirola vermella o branca, que hubiera caso, bueno, pues salto para o importante atleta Jesús Vidal Izaguirre, que está precisamente en la tercera posición con 7.09. Unai Loureiro con 7.31 encabeza este concurso de longitud, mientras vemos ahí pues o salto válido de Mara García de Suncas Diversia. Roiso Rivas de Gimnástica de Pontevedra tamén entrando na proba de marcha. Veamos aí tamén entrando co dosal 304 Mateo Valcarce do Dascupa. Creo que ese o podio, non estamos seguros, pero bueno, vemos aí esos tres aletas a calquera caso cúmprense os pronósticos nesta proba de marcha con esos aletas importantes, pues bueno, ocupando esos puestos de cabeza. En altura vemos ahí como esta clasificación tan só 4 aletas por enriba do 1.55, Nayara López, Sara Faraldo, Carlota Salgado e Mara García. Ainda non comezou unha das favoritas, unha das caras favoritas, Iria Solera, a súa participación. Vai a comezar a campeoa galega, a atleta campeoa de España tamén, en un 64. Celebrándose a proba de marcha, celebrándose a proba de martelo, de longitude, de alturas e que moitos frontes abertos xa. Cando son as 11:03 nesta xornada na que podemos ver pois esa fantástica primeira posición de Mar Chillón, tamén esa primeira posición na proba dos 5.000 marcha de Nico Collazo, que van ser pois os primeiros campeóns galegos desta xornada que imos a desenvolver, que estamos desenvolvendo, mellor dito, aquí en Pereiro de Aguiar, cunha fantástica instalación recentemente recentemente reformada pola Xunta de Galicia, inaugurada pois recentemente. Ahí está Blanca Pereira, creemos. Bueno, lanzamento nulo para campeona de España, para Blanca Pereira, que va ahí de líder destacada con 63.52. Mellor marca personal para Blanca Pereira. E atención porque vaya campeonato o que fixo Blanca Pereira, 59.32 milloraba a súa marca persoal, pero atención porque rebasa a barreira dos 60 metros en 3 metros e 52 centímetros. Atención a ese concurso de Blanca, 59.32 no primeiro lanzamento, marca persoal, nulo no segundo, nulo no terceiro, mellor marca persoal no cuarto lanzamento con 61.96 e trallazo no quinto lanzamento con 63.52 e nulo no sexto. Así que campeonato o que nos acaba de brindar no día de hoxe esta importantísima lanzadora Blanca Pereira, que está xa, que forma parte da barreira das aletas, en este caso, que pasan 2.63, no seu caso ampliamente, xa que, insisto, se acaba de instalar nada máis e nada menos que nos 63.52, así que fantástico. Blanca Pereira, tamén fantástica na segunda posición de Valeria Rodríguez do atletismo femenino celta con 51.07, mellor marca tamén para ela.
o bronce quedou para Iria Fibreira do Ría Ferrol con 47,76. Así que xa temos tamén outro podio máis neste concurso de martelo, mentras veamos aí un salto do concurso de altura. E atención a longitude, porque estamos con Raúl Gude do San Isec Ourense, sexta posición para Raúl con 6,34, que lograba no primeiro lanzamento. Ademais 6,34, 6,28 nulo. Non está moi satisfeito Raúl Gude nese cuarto salto, que o levan estes intres hasta a sexta posición. Campeonato que está sendo liderado por Unai Loureiro, 7,31 para él no terceiro salto, 7,17 segunda posición para Juan Piñeiro, terceiro lugar con 7,09 para Gerson Vidal Izaguirre. Atención porque vai Joel Santana do Celta, 6,41, quinta posición para él. O especialista en combinadas, pois afinando as distintas probas que forman parte do seu calendario de combinadas, como esta longitude. Boa tempada índora que fixo sobre os balos, logrando ademais récord galegos. Así que seguiremos esas evolucións, esa progresión dese importante atleta de combinadas, Joel Santana, que hoxe temos aquí participando en longitude. Continuamos con este concurso. E vemos a Dani Cariñena preparado, 6,55, cuarta posición para o sadense. Están algo caras esas medallas, esas posicións de podio reservadas para atletas por enriba dos 7 metros. Este sin tres tan só Unai Loureiro, Juan Piñeiro e Gerson Vidal Izaguirre, primeiro, segundo e terceiro respectivamente. Meña pois imos tamén con Juan Piñeiro, que marcha na segunda posición con 7,17, 7,14 no primeiro, 7,14 no segundo, 7,17 no terceiro. Vamos a ver o que consigue facer o atleta do atletismo Santiago no seu cuarto intento. Aí está. Salto válido. Agardamos a medición de Juan Piñeiro. Bueno, pois 7,13, concurso moi regular. 7,14, 7,14, 7,17, 7,13. E atención, porque salta o líder Unai Loureiro do Riazor Coruña, medalla de bronce o ano pasado, e aspira este ano pois a subir 2 peldaños máis e convertirse en campeón galego absoluto en longitude. Unai Loureiro, 7,31, cuarto salto para él. Julio, va a haber una salida, estate atento. Vale, gracias, Miguel. Tú estás a tu trabajo. Importante progresión a de o atleta do Riazor nos últimos anos, gañando en confianza, tamén gañando pois lóxicamente en masa, en forza, en técnica, que fai que, bueno, pois este nestes intres gañando, ou polo menos situándose ao fronte desta proba de longitude. Bueno, pois diante de nós temos outras das probas, en concreto a dos 5.000 mulleres. Con esa participación aí o temos sobre impresionada de Sara Cristina Díaz Rocha da gimnástica, co dorsal 207, co 101 Inés Méndez do Lucus Caixa Rural, co 180 Andrea Díaz do Ría Ferrol,
con Sara López, o al número 3 do Adas Cupa con Rosaldía Rodríguez Figueiredo Ría de Foz co 179 e co 110 do Marineda Atlético Noa Mirantes. É precisamente unha das a priori atletas chamadas a estar nesos postos importantes. Sara López do Adas Cupas, que está nesa primeira posición. Felicidades, que no te olvides de aquella. Felicidades, que te olvides de aquella. Mira, la mesa. O sea, número 3, Sara López. 18:49-46, marchando fronte desta proba dos 5.000 que de maneira compacta pois se está desenvolvendo. Todavía todas as aletas, estas 6 aletas participantes, pois continuando. A falta de todavía 11 voltas, todavía moitos metros por diante. Donde insistimos que a priori Sara López pode ser unha das atletas chamadas a estar nese primeiro posto desta proba dos 5.000. Seguimos con esa longitude. Era o salto de, vamos a ver, de Raúl Bude do Sanisec. Sexta posición para Raúl con 6.34 por 6.59, mellor marca neste quinto salto para Raúl Bude, que o sitúan na, vamos a ver, pois na cuarta posición, escala posición sobre todo Sanisec Ourense. Seguimos con ese 5.000 que continúa pois de maneira todavía compacta, sin ningún atleta que decida polo momento rachar esa proba. Un ritmo cómodo para todas as participantes, que está permitindo ata o momento, pois como podemos observar, manter pois ese ritmo. Carlota Salgado nuevamente. Bueno, salto nulo ahora para Carlota sobre ese listón que está a un 58. Se empieza a ser unha distancia importante donde pois Celtia Antía, Irene Méndez, Alia Rama, Carmen Faure, pois xa son as atletas que tiveron que abandonar o concurso, así que nestes intres tan só Sara Faraldo, Nayara López, Carlota Salgado, Mara García, Sheila Varela e a principal favorita Ira Solera, que todavía non comezou o seu concurso. Bueno, parece que pouquiño a pouquiño comeza a animarse esta proba dos 5.000 e Noa Mirantes do Marineda, que parece decidida a tomar a cabeza da proba e a marcar o ritmo das participantes, ritmo que, bueno, como podemos observar, está sendo hasta o momento fácilmente aguantado por las aletas. Jesús Vidal y Izaguirre, nuevo salto para él, salto nulo efectivamente. Continúa Gerson con ese 7.09.
saltaba 7,85, dos ausentes en ese concurso de longitud de Sergio Coello, dos que bueno pues se daba de baixa a última hora en este concurso, que lógicamente pues contaba con con ese claro pronóstico de favorito. A su ausencia deixa aberta moito máis esta clasificación xeral, que está sendo moi ben aproveitada por Unai Loureiro. Víamos aí o salto do segundo clasificado de Juan Piñeiro, o quinto salto, 7.12, moi regular está sendo Juan Piñeiro, 7.14, 7.14, 7.17, 7.13, 7.12, e que gracias a esos 7.17 deixan os santiagués na segunda posición. En altura, salto nulo para Sheila Varela do Sanise Cubrense, terceiro nulo, así que abandoa, outra vez que ten que abandoar o concurso de altura Sheila Varela, deixao con un 55. Vamos a quentando non, preparada para intentar o 1.61 Nayara López. Sergio Gil, octava posición para o retado Celda con 6.09, último salto para él. Estamos en la última rolda de saltos. Continuamos con esos 5.000, donde continúa ao fronte Noa Mirantes do Marineda. Vemos aí con 2 al 3 Sara López, a unha das favoritas, Luadas Cupa na terceira posición, Andrea Díaz, está tamén Inés Méndez, Rosaldía Rodríguez, e a atleta da gimnástica Sara Cristina Diz. Esas son as posicións cando van en torno aos 8.55 minutos de carreira. Parece que se queda un pouquiño a atleta da gimnástica Sara Cristina Díaz Rocha, e donde pouquiño a pouquiño vemos como se empeza a perfilar esas distintas posicións, donde segue todavía ao fronte da proba Noa Mirantes do Marineda. Temos tamén rematado, como dicíamos, ese martelo con esa primeira posición de Blanca Pereira do Sanisec, cun marcón de 63.52 para ela. Segunda, Valeria Rodríguez, o atletismo femenino Celta 51.07, terceira con 47.76 Iria Filgueira. A ver se conseguimos poñer un pouco esa proba de lonxitude. Estamos en os últimos saltos. Vamos a prestarle atención, pues insisto, a estos últimos saltos na que se atopan os atletas con esa primeira posición clara para Unai Loureiro. Estamos na última rolda, nos últimos saltos, e aí está Raúl Gude con dosal 404 do Sanisec, cuarta posición para él con 6.59. Bueno, banderola blanca, salto válido para Raúl Gude. Agarramos esa medición, 6.53, non mellora esos 6.59, por consiguiente vai a manter momentáneamente esa cuarta posición. Atención, porque vai tamén último salto de Joel Santana, oitava posición, 6.41.
Temperatura moi boa para este tipo de probas explosivas, como é a da longitude. Pedindo palmas Joel Santana, o público que cada vez acude maior número aquí a estas bancadas do Josefina Romero. E imos alá. El cuentavueltas. Vale. Salto válido para o atleta da categoría sub-18, Joel Santana. En os 5.000, pois comenzamos xa a falta de 5 voltas a definir esos puestos de cabeza. Vale, pues entra a dos, perdón. Estaremos luego con esa prueba de 5.000, pero vamos a manter los últimos saltos este concurso de longitude, donde tamén prepárase para o último salto Dani Cariñena do atletismo Sada, 6.55, séptima posición para él. Atleta da categoría sub-23. Está a dos. Bueno, pues nulo para Dani Cariñena. Y atención, porque vamos a os saltos importantes, entre comillas, que no decimos importantes, referímonos a los puestos de podio. Gerson Vidal Izaguirre, tercera posición con 7.09. Va a intentar el todo y el nada en este último salto. Imaginamos que vaya a arriscar. Veremos también a Gerson Vidal a lo largo del campeonato tomar parte en varias pruebas. Pero bueno, conociendo como o conocemos, estamos convencidos que vaya a arriscar en este último salto. En un competidor nato e vai lógicamente querer estar máis arriba dese terceiro posto que ocupa neste Sin-3. E vamos a ver se o consigue. 7.09 para él no es el tercero salto. Última bala. Pues ahí está. Está apenas 8 centímetros da prata. Puede estar por arriba de esos 7.17. Vamos a ver. Están revisando aí os xuíces pois esa cámara de batida. Tamén atento Juan Piñeiro do Santiago, que marcha na segunda posición con 7.17, que ve peligrar pois esa segunda posición. Calquera caso, independientemente do que aconteza, o campeonato para Juan Piñeiro do Atletismo Santiago, pois nulo, finalmente nulo para Gerson Vidal Izaguirre, así que xa ten amarrada Juan Piñeiro, o atleta que vai a saltar agora o subcampeonato como mínimo. E vamos a ver, Juan Piñeiro, Atletismo Santiago. Está ben arriscando, bueno, lógicamente o último salto, lógicamente, pois, o plantexamento é claro, intentalo, se sale ben, e se non, pois bueno, non pasa nada, bo concurso para él, marcha con esa prata, e atención, porque diante de nosa, o campeón galego de longitude, en unha gran progresión nos últimos anos para Unai Loureiro, que o leva pois a estar aquí xa no último salto como campeón galego, pedindo o apoio do público. Vamos a ver, Unai Loureiro, imaginamos que tamén vai a arriscar. Creo que tamén toma parte na proba de triple, parece unos velo na lista de inscritos. Pero bueno, digamos un bo campeonato para él. 7.14. Remata esa súa participación Unai Loureiro, que como dicíamos lleva a vivir moi ben esta marca, este campeonato, de cara a ese campeonato de España sub-23 que terá por diante, que me imaginamos que o terá marcado pois no seu calendario particular, pois cunha destacada reseña.
Vamos con esos 5.000, remata a prova de longitude con Unai Loureiro primeiro, Juan Piñeiro segundo, Gerson Vidaliz Aguirre terceiro. Así que vamos con esos 5.000. Ahí lo tenemos en pantalla. Como era previsible, vemos a Sara López Guadascupa marchando en la segunda posición, y creemos que Andrea Díaz, estamos seguros, creemos que Aleta do Ría Ferrol, Andrea Díaz, todas aletas importantes que pues está también nas quinielas este podio dos 5.000 junto a Sara López, liderando neste síntesis a prova, unha prova que, como podemos observar, que a falta de 2 voltas pues está completamente definida, por lo menos en canto a esas 2 primeras posicións. Vemos a Sara sufrindo un pouquiño detrás da Aleta do Ría, Andrea Díaz. Tamén vemos sufrindo a Andrea, Aleta do Ría, con ese dorsal 180. En calquera caso, creemos que entre elas vai a estar a loita por esa primeira posición. Última volta. Última volta, parece que intenta cambiar a Andrea Díaz o ritmo, pero non consigue despegarse, por lo menos o suficiente, de Sara López, ainda que parece que vai pouquiño a pouquiño cedendo centímetros a Aleta do Guadascupa en detrimento de Andrea Díaz, que intenta mesmo cambiar de ritmo que non está sendo ata o momento seguido por Sara López. Estamos prácticamente nos últimos 200 metros. Continúa Andrea Díaz mantendo e mesmo ampliando esa distancia, que creemos que vai a ser prácticamente definitiva a falta de 150 metros. Pues sí, vai ser salvo que aconteza algo extraño, a distancia más que suficiente para ver cómo se proclama Andrea Díaz Iglesias do Ría Ferrol Concepción Arenal campeona galega absoluta desta prueba dos 5.000 metros. Aí está, primeira posición para ela con crono de 18:58 por debaixo das 19. Segunda posición Sara López. Aí está Sara tamén entrando na segunda posición. O ano pasado era Sabela Castelo, que tampouco está con nos, pues a campeona galega. Así que este ano contamos xa con unha nova campeona, Andrea Díaz. Presentaba na terceira posición Noa Mirantes. Tamén vemos como entraba Aleta do Lucos Inés Méndez. E xunto ela irán entrando pouquiño a pouquiño o resto de atletas participantes. Últimos metros para tamén a atleta da gimnástica de Pontevedra, Sara Cristina Díaz da Rocha. Sufrindo Sara Cristina, pero chegando, completando e rematando esta proba dos 5.000 aquí no campeonato máis importante do ano, que xunta pois os mellores atletas do momento, onde, como dicíamos, si ben é certo que por diversos motivos, moitos deles por compromisos ca selección española, pois non contamos no día de hoxe con moitos dos atletas importantes do noso deporte. Non é menos certo que os que están mantendo ese nivel de calidade, de emoción, de tensión e de espectáculo que un campeonato destas características pois debe ter.
E vemos aí xa pois a presenza dos atletas do concurso de lanzamento de peso. Donde están participando os atletas Alfredo Quintana, Pablo Castro, Gerson Vidal e Zaguirre. Tamén, como non, a presenza do campeonísimo do atleta con máis títulos galegos nas súas costas en activo, Vítor Gallego Bernárdez novamente. Aí está Vítor Gallego, todo un exemplo, grandísimo atleta tanto dentro como fora das pistas, que novamente estará participando con nós un ano máis. O estandarte, a bandeira da gimnástica de Pontevedra, verémolo en peso e tamén verémolo en disco, na procura de sumar un novo título, un novo metal que engadir ao seu dilatadísimo palmarés, que canto nos satisface ver ano tras ano aquí a Vítor Gallego, independentemente dos resultados, porque parece que moitas veces centramos todo nos resultados. Hai moitas máis cosas importantes neste tipo de campeonatos, e bueno, pois esa ilusión, esas gañas, esa motivación que malia ao gran número de campeonatos que moitos atletas levan nas súas costas, pois vemos como ano tras ano, insisto, esas gañas, esa motivación, tamén ese exemplo que dan, non, aos máis novos é importante, pois transmiten todos eles. Así que fantástico a todos esos atletas que levaban varios lustros participando con nós, moitos deles mesmo na categoría máster, e que, malia todo elo, siguen aquí ca mesma ilusión e as mesmas gañas de sempre. Un 10 para eles e para elas. Aí está esa sobreimpresión dos participantes, con esa ausencia destacada de Fernando Ballines, o plusmarquista galego, o medallista no campeonato de España, que non vai a estar tampouco aquí participando no día de hoxe. Fernando Ballines, que lidera pois esa clasificación con 16.45, ese ranking galego, en donde Vítor Gallego con 14.52 pois dos que participan o atleta que mellor rexistro ten. Gerson Vidal e Zaguirre ten este ano 13.79, así que a priori entre eles pois podería estar esa loita polo título galego. E enfatizo sempre o de a priori, xa que moitas veces a marca acreditada por os participantes é simplemente orientativa, para que nos fagamos unha idea de, bueno, por onde poden ir un pouco as tornas, porque logo estamos vendo que lóxicamente en pista as cousas algunhas veces son ben distintas, pero bueno, insisto, a nivel de orientación sempre está ben ter esa referencia de cal é esa marca, de cal é ese rexistro que teñen acreditados os atletas participantes. En ese círculo vemos tamén a Alfredo Quintana, outros dos participantes pois apurando ese exercicio de quencemento. Vamos con esa altura. Atención, porque temos a Iria Solera, que comezou a súa participación en un 64 salto válido para Ilia. E sobre esta mesma altura, problemas para Sara Faraldo do club para Nayara López, queremos decir, do Comesaña Sporting Clube. Último intento para a saltadora do Comesaña sobre un 61. Vamos a ver se consigue franquear o listón. Pois non, salto nulo para ela. Así que abandona a competición nesa terceira posición Nayara López do Comesaña. Vamos tamén con ese último salto de altura para Sara Faraldo, o sea, podemos recuperar esa imaxen de altura.
Pues ahí está, salto de altura tamén, último intento para Sara Faraldo, último intento tamén nulo, así que xa temos a medalla de prata para Sara Faraldo, a medalla de bronce para, creemos que sí, para Nayara López. Por conseguinte, Iria Soleras a revalida o seu título o ano pasado, saltaba Iria Soleras en maiores problemas, 1,64, salto cómodo para ela no primeiro intento, altura esta que non pudo ser franqueada nin por Sara nin por Nayara, por conseguinte título xa autonómico para Iria Solera, que buscará as seguintes alturas neste campeonato, aproveitando a circunstancia e de paso, bueno, pues intentando atacar, intentando mellorar esa marca que la ten este ano. Vamos a ver, pero efectivamente un 76 para Iria Solera este ano como mellor marca da tempada, e está Iria Solera. Fantástica planta de esta atleta. Muchas veces, claro, vémolas durante estos anos progresando. A Iria coñecémola dende que era moi cativiña e vemos como, bueno, pouquiño a pouquiño como progresa, ¿no? Tanto en calidade, tamén vemos esa progresión, esa apariencia física, ese tono muscular, esa tipología propia dunha atleta de altura, que como no caso de Iria, pois insisto, vemos como ano tras ano pois esas horas de adestramento están conseguindo pois facer dela esa importante atleta que está, pois, nestes momentos liderando esta altura a nivel galego, con importantes resultados tamén en Campeonato de España, xa que é habitual vela nos podios. Atleta que se formaba no clube de La Purísima e que dende fai pois unhos anos defende as cores do San Isec Ourense. Bueno, pues veña, imos con Iria. Vai a saltar, creemos que un 68 pode ser. Vamos a fixarnos no marcador. Sí, efectivamente un 68. Primeiro salto nulo para Iria sobre esta altura. Todavía dispone de dous saltos máis. Lembramos que ten ela pois un 76 este ano de mellor marca, así que si consigue saltar esta altura, bueno, no, dixemos todavía lle queda, está, dixemos mal, está en un 76, dixemos ben, pero o listón está en un 68, así que todavía lle quedan centímetros por diante se quere atacar esa mellor marca súa deste ano. Pero bueno, vamos a ver o que era de si esta proba de altura na que, insisto, temos tan só saltando a Iria Solera. Bueno, pues arrinca outra proba máis. Vemos aí esa saída da proba dos 5.000 homes na que toman parte Adrián César, David de la Fuente, Víctor Ramos, Nuno Moure, Hugo García, Emilio Pérez, Hugo Suárez, Denis Incuti, Yago Ignacio García, Esteban Iglesia, Juan Antonio Gude, Mario Santos, Iago Pereira, Yago González, Álvaro Presedo e Adrián Lago Tizón. Esa é a composición. Non sei se finalmente, non me parece verlo por aquí. David de la Fuente se atopa na relación de participantes. Parece que vai de bueno, logo miraremos a ver con esas primeiras tomas
Bueno, pues tampoco consigue Iria en este segundo intento de la franqueado listón a un 68. Pues parece que decididamente no está David de la Fuente en esta prueba 25000. Dos atletas queremos, por lo menos, insisto. Si vemos a, por ejemplo, Hugo García, do atletismo portugalete, aí na terceira posición, inconfundible esa camisola. Continúa ese 5000. Atención, porque estamos no último salto da xa campeona galega Iria Solera. Tercero intento para ela sobre un 68. Vamos a ver si consigue franquear ese listón que permitiría pues seguir nesta prueba donde imaginamos atacaría a súa mellor marca do ano. Pois tampouco, bueno, ese motivo día Iria, non pasa nada, tenemos todavía por diante muchas oportunidades a preparar ben ese campeonato de España sub-20. A veces pues bueno, é complicado xestionar bueno, pues un concurso de estas características que implica unha máxima concentración. Estamos nun período ademais que a maioría de parte dos atletas que están aquí tomando parte acaban de rematar ou están inmersos todavía nas distintas probas finais dos seus estudos, por conseguinte, pues bueno, non é certo que todavía por mor destas circunstancias, bueno, pues non se atopan finos ao 100%. A partir de ahora, a medida que vayan rematando os exames, pues lles vai a permitir pues unha mellor posta a punto de cara precisamente a esas citas dos campeonatos de España que están xa pues prácticamente aí a volta da esquiña, donde se van a xogar pues esas medallas, sempre importantes medallas a que aspiran pues todos os atletas, en la que, insisto, pois iremos vendo como se desenvolven. Outra das pruebas que arrinca é o martelo. Martelo masculino. Estamos na primeira rolda. Arrancando a segunda, y era precisamente Raúl Rodríguez de Lucus 468, que marcha en la tercera posición con 49.01. También parece que va a arrancar ese concurso de peso, na que comeza o concurso Alfredo Quintana do atletismo sala. Pues sí, efectivamente arranca primero lanzamiento para Alfredo Quintana do atletismo sala. Bueno, os 5000 poquinho a poquinho vemos como xa se van definindo esos postos na zona importante de cabeza.
y Denis Incuti. Ahí vemos el Club Deportivo de Liquia que marcha en esa primera posición. Seguido por Yago Ignacio García del Club Atletismo Pino en tercera posición por Hugo García Souto. Esas son las posiciones momentáneas de este 5000. Donde hay, como decíamos, pues bueno, un grupo de 6 atletas que forman esa cabeza de carrera, la que presumiblemente entre ellos, pues bueno, estará Loita Vamos con ese peso. Jesús Miraliza Aguirre inaugurando también su participación. Veamos antes una longitud arrancando también en peso. La cabeza de la carrera todo igual, los 5000 todo igual. Parece que Esteban Iglesia de Lucus. Otros dos también atletas importantes. Efectivamente, Esteban Iglesia. Está también por ahí Denis Incuti. Ah, pues David de la Fuente. Tenemos ahí a David de la Fuente. Colósenos antes, parecía que no estaba presente, pero sí, tenemos a David de la Fuente ahí. Pues en ese grupo de cabeza, por consiguiente, bueno, pues un dos claros favoritos al título. No acabábamos de distinguir la presencia de David de la Fuente, esa que es muy semejante a su camiseta que de o Lucus Caixa Rural, pero bueno, en cualquier caso, fantástica noticia a presencia de este importante atleta que le va, bueno, instalado nesa zona alta do podio donde fai varios anos e que de logo parte como un dos favoritos a conseguir o título desta prova dos 5000. David de la Fuente, Esteban Iglesia. Tamén vemos aí a Hugo García, a quien vemos a plenamente repuesto después de ese importante percance que tuvo. Afortunadamente, bueno, esa, como decíamos, sin mayores consecuencias, esa caída que tuvo pues a principio de temporada, de que, bueno, pues fan del que esté aquí presente. Vamos con esa presentación de Pártega, donde tenemos a Daniel Pérez Sánchez do Club Atletismo Sada con 2 a 341, o seu cadón José Cobian do Real Club Celta. Nico Arias do Adas Cupa. Pablo Fernández Manzano do Celta, 4.48 para él. 4.80 para este atleta. Miguel Carvajales do San Isé Ourense. Dani Jiménez, o atleta do Sada, adestrador técnico, e tamén hoxe asumindo o rol de atleta participante. Jesús Arias, de Xuncas Ibersia. Aitor Fernández Galloso, Superamara.
Ahí está Aitor tamén, 4.45 para este ano. Joel Santana, veámoslo antes na longitude. Quieto, Joel, non te vayas. Agora sí. E Sergio Lamas, da Gimnástica de Pontevedra. Moitos atletas de combinadas, os que se dan aquí cita. Y mientras seguimos con ese concurso de lanzamiento de peso. Alfredo Quintana, atletismo sala, nuevo salto para él. Perdón, lanzamiento. Bueno, concurso de lanzamiento de peso. Ahí están os distintos voluntarios a quienes, pues bueno, tamén queremos destacar a súa participación, a súa colaboración en todos os campeonatos. Importante sempre a colaboración dos voluntarios que fan posible pois este campeonato. En os 5.000, pois como era previsible, cambio de ritmo de David de la Fuente do Playas de Castellón, dos claros favoritos, a quen ao principio non identificábamos, pero que sí que está presente con nós. Aí está David de la Fuente deixándose notar, bueno, competindo en solitario nesta prueba dos 5.000, no que, bueno, pues parte como claro favorito. E a quen tamén, pois bueno, agradecemos, como non pode ser de outra maneira, igual que ao resto de participantes que están aquí competindo con nós nesta gran festa do atletismo, que non é outra que a celebración do Campeonato Galego Absoluto 2026, que está xuntando aquí a boa parte dos mellores atletas galegos que están tomando parte, bueno, nas súas distintas probas, e que ao longo do día veremos participar. Últimos 400 metros para David, carreira cómoda para él, atleta que, al igual que moitos dos fondistas que están aquí hoxe, simultanean a perfección tanto as probas de campo a través como de ruta e tamén de pista. Esa é a versatilidade dos atletas de fondo que, pues bueno, ese privilexio de poder competir ao longo prácticamente de todo o ano nas distintas modalidades, ainda que lógicamente ahora no verán o que, digamos, os obxectivos máis importantes están na pista de aire libre. Ben, pois aí ven David de la Fuente sin maiores problemas, campeón galego estos 5.000 como era previsible, con 14.38, 35, tempo oficioso para él. A ver quen ocupa o resto de posicións. Pois por aí ven maleta Esteban Iglesia de Lucas Caixa Rural, que a terceira posición para xa temos o podio Hugo Suárez. Perdón, Hugo Suárez, non, Hugo García, Atletismo Portugalete, queremos decir. Que vemos xa pues, perfectamente establecido ese percance importante que tivera e que vai facer que suba a terceira posición nesta prova dos 5.000 do Campeonato Galego. Gerson Vidaliz Aguirre, novo lanzamento para o atleta internacional hispano-venezolano. En martelo estaba aí o lanzamento de Bruno García do atletismo Sada, 38.03 para él no primeiro lanzamento, mellor marca persoal, por certo. E vamos a ver que consigue o lanzador sadense da categoría sub-20,
En su segunda posición está Víctor Gallego. Lanzamento válido para Víctor. Atleta que máis títulos galegos ten no seu haber, que está aquí na procura de sumar tanto a medalla, vamos a ver de qué color, si que consigue finalmente, tanto de peso como de disco. Son impresionados esas posicións de altura, con Iria Solera primeira un 64, segunda posición Sara Faraldo, terceira Nayara López con un 61, pero a plata para Sara e a plata para Nayara. Tamén temos os resultados oficiais de longitude, co título para Unai Loureiro 7.37, 7.17, medalla de prata para Juan Piñeiro, e terceira posición e medalla de bronce para Gerson Vidal Izaguirre con 7.09. E tamén o podio de martelo con Blanca Pereira do Ourense Atletismo 63.52, mellor marca persoal, fantástica marca de Blanca. Segundo lugar para Valeria Rodríguez 51.07, terceira Ira Filgueira Ría Ferrol 47.76. De igual modo, a última premiación que se vai a celebrar agora é a de 5.000 marcha, co triunfo de Marchillón 23.59.21, Natalia González segunda 25.04.88, terceira con 25.12.17 para Eva Veiga Arribas do Lucus Caixa Rural, mellor marca persoal, por certo, para a lucense. Nos 5.000 marcha, Nico Collazo primeiro 20.02.46, segundo Mateo Valcarce 21.30.86, terceiro Roy Surribas 22.54.89. Atención, porque mellor marca para este podio dos 5.000 marcha da categoría masculina, na que se están facendo, bueno, pois vemos aí ao fondo a entrega das distintas medallas. En martelo, Daniel Villanueva do San Isaac Ourense 54.46 para él no segundo lanzamento, mellor marca persoal, por certo. Segunda posición para Patricio Waldemar Palma do Línea Activia 54.14. Atleta hispanoamericano que ten dereito a medalla, xa que leva máis de 3 anos empadroado, e como todos ben sabedes, a normativa establece que teña que estar durante ao menos 3 anos empadroado nun concello galego, pois para poder optar ás medallas en cada unha das probas, en cada un dos concursos dos campeonatos de Galicia, se falamos da categoría absoluta. Bueno, pues vamos xa con outra das probas, a 2.500. Imos a comezar por la primeira das dúas series finais, final A, final B. Comezamos por la final B, na que toman parte Jaime García, Alejandro Couselo, Álvaro Presedo, Lucas Santiso, Adrián Paz, Ismael Rodríguez, Damián Araujo, Andrés Gómez, Diego José Huerta y Xian Rodríguez. Vemos aí saindo tomando a saída desa proba, na que o paso por liña de meta terán que dar 3 voltas, pero
quedámonos con esa imagen fixa do martelo na que vemos entrando na xaula a Patricio Waldemar Palma da línea activa. Salto válido para Joel Santana. E vemos tamén esa composición 2500 desta Serie A. Donde tenemos que distinguimos nuevamente aquí dorsal, la primera aleta clasificado. O que sí es cierto, en la segunda posición va Ismael Rodríguez do Clube a Gándara. La tercera posición va aleta do Riazor Coruña, Adrián Paz. Jaime García do Pinarium marcha ao fronte esta prueba 2500. Malia que agora é o aleta precisamente do Clube a Gándara, Ismael Rodríguez, con ese dorsal 358 que pasa a ocupar a primeira posición. Lembramos que estamos na primeira das dúas series finais 2500, cando restan todavía dúas voltas para o remate, 800 metros. Continúa Ismael Rodríguez, aleta de a Gándara, marcando o ritmo desta prova 2500. Ismael Rodríguez, que ven cunha mellor marca este ano de 4.09.10, que representa de igual xeito a súa mellor marca persoal, ainda que parece que ahora ese primeiro posto é ocupado por Adrián Paz do Riazor Coruña. Vamos a ver, porque temos a dos participantes do Riazor, Adrián Paz e Andrés Gómez. Vamos a ver cal é dos dous. El Adrián Paz, pero nuevamente vai ser o primeiro posto ocupado por Jaime García do Clube Deportivo Pinarium. E onde vemos tamén moi ben posicionado Lucas Santiso, o aleta de Lucas marchando na segunda posición. Continúa Jaime García do Pinarium a falta de 400 metros na primeira posición. Segundo lugar para o aleta do Lucas Santiso. Va a intentar atacar o aleta lucense. Ahí está polo exterior. Consigue Lucas Santiso rebasar a Jaime García do Pinarium. Estamos a prácticamente nos últimos 200 metros. A ver si aguanta o aleta do Lucas Santiso, porque non consigue todavía afastarse de Jaime García, que aí o vemos, volve a atacar novamente. Pasa a ocupar a primeira posición, pero atención porque ven por atrás moi ben Alejandro Couselo do Atletismo Pino. Vale, que o primeiro posto está sendo ocupado por Jaime García do Pinarium. Intenta atacar Alejandro Couselo, non vai a poder, non vai ter tempo material, porque aí está entrando en liña de meta Jaime García do Clube Deportivo Pinarium. Me parece que mantén Alejandro Couselo do Clube Atletismo Pino segundo posto. Habrá que ver, porque foi unha chegada moi apretada nesa segunda, terceira posición, malia que o que sí parece claro é ese primeiro posto oficioso de Jaime García. Mientras tanto, fuimos con ese martelo. Ahí estaba o lanzamento de Daniel Villanueva. Estamos na terceira rolda. O salto que lle dan a Daniel Villanueva, que ocupa a segunda posición con 54.46, mellor marca persoal para él. Aleta 2 Sanise Cobrense por 53.75, un poquillo máis curto. E outra das provas que arrincan, neste caso todos os concursos, é a pértiga masculina, donde vemos aí o salto nulo
de Jesús Arias, dos Uncas Diversia sobre 3 metros 30 centímetros. Creemos que era el tercero salto. Vamos a ver si actualizamos esos resultados. Agarramos un chisquiño. Pincho podium. Bueno, pues segundo nulo para Jesús Arias, todavía va a disponer de un salto, a igual que último salto también para Dani Jiménez do atletismo Saga, unha das caras máis visibles do Clube das Mariñas, xa que, como dicíamos ao principio, un home que ocupa pues diversos roles no Clube de Saga: adestrador, atleta, técnico, acompañante, bueno, un todo terreno. Dani, que bueno, pois fai o último nulo sobre esta altura de 3.30. Ten que abandonar a competición, maleta que tamén domina moi ben o concurso de altura, pero que nesta ocasión non puido con ese listón de 3.30. Seguimos nesa gaiola de martelo. Realmente vemos ao fondo a presencia dos atletas dunha nova serie 2.500. Salto válido para Jesús Arias. Dos Uncas Diversia. Me parece que tamén se acaba de producir a saída da final a 2.500. Na que toman parte Jaime García, Alejandro Cousel, Luis Manuel Rodríguez, Lucas no, esta foi a que vimos antes. Iker Fernández, Pablo Ulla, Pepe Sánchez del Valle, Carlos Porto, Enrique García García Buente, Hugo García Souto. Sergio Quintans, Alejandro Gerardo Cadalla, Mario Rodríguez, Pablo Vázquez, Antón Gómez e Mario Lorenzo Ferreiro. Sorprendeunos aí a presencia de Hugo García, que acaba de tomar parte nos 5.000 en apenas descanso. Vémoslo xa participando nos 1.500. Gerson Vidal Izaguirre. No, soy el Otero. Es el Otero que efectuaba su intento de ese concurso de longitud correspondiente al campeonato de combinadas. Bueno, pues seguimos con este interesante 1500, donde vemos la primera posición a Enrique García García Buente. Todos atletas importantes, Lucas Caixa de Galega, ocupando esa primera posición, liderando a ese cuarteto de cabeza. Bueno, marchan de luego, atletas importantes a prueba, en donde, pues bueno, vaya a estar lógicamente el título da mesma.
Continúa Enrique García Boente. Pues por ahí también a Pepe Sánchez del Valle. Está también por ahí Iker Fernández. También vemos, vamos a ver, a Pablo Ulla. Bueno, pues prácticamente parte do milloriño de nosos 1500. Última volta. Parece que queda un poquinho descolgado Enrique García Boente. Así que va a estar la cosa entre Iker Fernández, entre Pepe Sánchez del Valle y Pablo Ulla. Continúa Iker ao fronte, goleta lucense, pero por detrás va moi ben Pablo Ulla. Parece que se quedó un poquinho Pepe Sánchez del Valle. Que va a estar a cousa entre Iker Fernández e Pablo Ulla. Ataca polo exterior Pablo Ulla con seu sal 485, intenta por todos os medios Iker Fernández de Lucas manter esa primeira posición aguantando o ataque do atleta da gimnástica, que vai a conseguir finalmente pois esbaratar conseguindo esa primeira posición Iker Fernández con 3.46.18. Segunda posición Pablo Ulla, tercera posición Pepe Sánchez del Valle. Pepe Sánchez a que no ano pasado veámoslo conseguir o título dos 3.000 obstáculos, que hoxe pues está aquí participando nesta prova 2.500, onde temos tamén a súa irmá, a Lucía Sánchez del Valle, outra das ausentes, pero neste caso por unha formidable causa, e non é outra que a de a súa inclusión nese encontro internacional de combinadas ca selección española, que, bueno, pues que lógicamente a impiden pues estar con nos neste campeonato galego. Pues estamos tamén presenciando, pois, acabando de presenciar ese concurso de martelo. Vale, Julio. Uno, dame algo. Julio, la tecla se ve, no da señal. Uno, dame algo. Vale, pongo las dos. Esta prueba de calón, donde vemos pues a participación de Suelotero de Diego Martínez Vilas. Suelotero, outro atleta importante, tamén nunha clara e notoria progresión nos últimos anos. Integrante pois esos importantes resultados que está dando nos últimos tempos a nosa selección galega de pruebas combinadas na súa participación nos distintos campeonatos de España, que levaban pois fai, se mal non recordo, fai 2 anos ao apoio dese campeonato de España, onde tomaba parte pois Jesús Vidal Izaguirre, que vemos por aquí, tamén a Suel, tamén a, como non, Adolfo Saiz Maza, que se atopa pois recuperándose de unhas molestias, e a quen enviamos un forte saúdo dende aquí.
Outro dos aletas que se fai querer, sobre todo por esa actitude que ten tanto dentro como fora da pista, e que fai, pois, bueno, pois que se sean especialmente queridos, ainda que todos son, lógicamente, porque apreciamos, como non pode ser de outra maneira, a todos e a todas as participantes. Sempre é certo que, sobre todo os que levan moitos anos aquí, a quen vimos pasar por todas as categorías hasta chegar aquí, pois bueno, hai que recoñecer que sempre se lles ten un cariño especial, precisamente por todos estes anos que os vimos progresar, evolucionar, e sobre todo por comprobar como, malia que pasa o tempo, sempre continúan con esas gañas, con ese espírito de competir, tamén con esa gran deportividade que amosan tanto dentro como fora da pista, e bueno, pues un dos motivos polos cales se lles bote de menos, sobre todo cando non participan. Así que un saúdo para tanto Adolfo como para o resto de atletas que non poden estar hoxe aquí con nos por diversas circunstancias. Ben, pois temos xa por aquí a proba dos 1500. Comenzamos por esa primeira serie femenina na que están participando Claudia Pérez, Susana Padrón, Laura Porto, Clara Román, Iria Fraga, Noelia Sánchez, Carmen Carrera, Sara Otero e Teresa Parrado. E precisamente Laura Porto do atletismo Rías Baixas, a quen vemos aí ao fronte da mesma, llegando esta primeira serie final 2500 a falta de 2 voltas para o remate da prova. Vemos como se, a diferencia de outras probas, pois prácticamente nos primeiros metros xa, bueno, pois se definía bastante ben esta carreira con esas 3 primeiras posicións xa claramente definidas. E en pértiga vemos aí o salto de Daniel Pérez. Y ahora Clara Román del atletismo femenino celta, seguido de Susana Padrón. Y Laura Porto de Rías Baixas, creemos que está ahí en la tercera posición. Últimos metros no, última vuelta. Tenemos 400 metros para las atletas participantes. Debe ser Clara Román del atletismo femenino celta que se encargue, a falta de 300 metros, a marcar o ritmo da prova. Vamos a ver se consigue manter esa posición a que parece que agora unha das atletas do San Isé Ourense, que pasa a ocupar finalmente a falta de 220 metros a primeira posición. Cambio definitivo por parte da atleta ourensá. Cambio que non pode facer nada Claudia Román, que pasa a ocupar esa segunda posición, y en donde vemos a, pues a Susana Padrón, ya temos los San Isé Ourense sufrindo, intentando mellorar esos 4.48. A ver si o consigo, vai estar sustinio, pero creemos que sí vaya a poder finalmente. Non vai. Bueno, 4.48.72 por unhas centésimas. La Villa con 4.48.92. Vai a mellorar oficiosamente, por lo menos esa marca que la tiña acreditada. Seguimos con Marcelo. Atención, porque era Santiago Conde de Marineda. Lanzamento de
o coruñés, que marcha de octavo con 41.06. Quinto lanzamiento para estos participantes. Un concurso que, como podemos observar, que encabeza Patricio Waldemar Palma de línea activa con 55.00, seguido de Daniel Villanueva de Sanisec 54.46. Tercera posición para Enzo Filgueira de Atletismo San Sebastián con 49.95. Joel Santana nuevamente en acción. Salto válido para los especialistas en combinadas. ...3.45... altura en la que se atopan este sin 3 o listón de pértiga. Atención, porque en Martelo tenemos por ahí a Cristóbal Almudí, a saga dos Almudí siempre presentes en estos campeonatos. Ahí está Cristóbal Cordosal 400, familia ilustres de Osalmudí, sempre ben sellada pois ao concurso de lanzamentos, e donde pois bueno, sempre unha satisfacción, unha alegría poder contar con eles. Tamén un saúdo ao pai, ao líder da familia, atleta máster, se mal non recordo, máster 75, máster 80 en algunhas ocasións. En varias ocasións, a decir verdad, pues podemos disfrutar da presencia do pai desta fantástica saga dos Almudí, pois participando, así que señal poder velos por aquí. Salto válido na pértega para Nico Arias, doada escupa. Temos o listón xa 3.45. E atención, porque vemos aí ao fondo as participantes na Serie A 2500 mulleres. Lembramos que participan nesta serie Estela Díaz, Ángela González, Leila Villar, Paula de la Torre, Sara Guedes, Sara Pita, Amparo Corredoira, Naroa Pereira, Begoña Domínguez, Carolina Santos, Sara Núñez e Uxue Bernárdez. As mellores marcas se atopan aquí. E imos a ver o que irá de sí esta importante serie final 2500, no que parece que vai ser Ángela González. Parece nos ver dende aquí, sempre con reservas porque non temos todavía esa imaxe nítida, pero xuraríamos que por esa franxa da camiseta inconfundible do Comesaña corresponde esa primeira posición a Ángela, que por outra banda parte como unha das favoritas, sobre todo por esa inconfundible coleta que sempre ten a atleta do Comesaña. Efectivamente, Ángela González aí está, liderando xa nos primeiros intres esta proba 2500, na que parte como unha das a priori claras favoritas, e completamente xa as participantes o número de corredoras nesta carreira pois en perfecta ringleira, xa unha distancia importante de Ángela González, que vai hoxe lanzada por unha boa marca, en donde Sara Guedes, da Atlética Lucense, precisamente quen lidera o grupo perseguidor.
Está yendo muy fuerte Ángela González, a su campeona galega de campo a través. Cando fai unhas tempadas, pois tamén está retomando esas sensacións, ademais con excelentes actuacións, excelentes registros que fan dela, bueno, pois unha das atletas máis importantes no noso atletismo, por non decir a que máis, estas distancias de medio fondo. Tamén unha atleta que simultanea perfectamente ben tanto o campo a través como a pista ao aire libre. Este grupo perseguidor que continúa liderado por Amparo Corredoira, perdón, por Sara Guedes e Amparo Corredoira, que vemos nesa segunda posición, as dúas atletas lucenses da Escola Atlética. Luego que va por todas. Ángela, no día de ese complicado, pues esta carrera xa que vai sola, e ya sería pues bueno ir con un grupo de atletas máis ou menos do mesmo nivel, pero bueno, como hai test, a verdad que está sendo bastante outros 20 máis ou menos o paso. Vai moi forte Ángela, loitando contra ela mesma, loitando contra o reloxo, loitando contra os metros, e tomándose moi en serio esta final 2500 femeninos, donde a emoción vai a estar nese grupo perseguidor, na que Sara Guedes continúa nesa segunda posición. E atención, vemos tamén a atleta do Lucus aí moi ben posicionada, unha das atletas do Lucus. Nos distinguimos si é Estela ou é Sara Muñoz, e vamos a ver precisamente se conseguimos esa toma da primeira clasificada. Últimos metros, última recta, últimos 100 metros para Ángela González do Comesaña, loitando contra estos últimos metros, sempre os máis complicados, os máis difíciles, sobre todo cando se compite sola, loitando contra o reloxo e entrando por debaixo dos 4.35 entre o resto de atletas participantes. Tamén, lóxicamente, cada unha delas loitando contra o reloxo, loitando contra as súas marcas persoais de cara pois a posicionarse a nivel de ranking para esos distintos obxectivos na que por diante todos teñen en mente pois esos campeonatos de España. Jesús Arias prepárase aí o atleta do Xuncas para atacar os 3.45, perdón, os 3.60. estamos xa co listón a 3.60, listón que pasou José Cobian e Dani Pérez Sánchez. Nolo para Nico Arias, e todavía sin debutar neste concurso ni Miguel Carvajales ni Pablo Fernández. Así que vamos a ver se consigue Jesús Arias de Xuncas o seu primeiro intento, franquealo o listón a 3.60. Outro interesante foco nestes intres é o que temos nesa zona, nese círculo de martelo,
donde tenemos ao líder, a Patricio Waldemar Palma, da agrupación deportiva Línea Activia, con ese dorsal 360, líder, como decíamos, da prova, líder do campeonato con 55.00, pois comentando co Suiz. Pois imaginamos que calquer cuestión relacionada co seu lanzamento. E entra xa no círculo de lanzamento o líder do campeonato, Patricio Waldemar Palma, de Línea Activia. Patricio, que ademais é atleta Máster 45, participou no pasado campeonato de Galicia Máster, e un atleta con unhas moi interesantes prestacións. Lanzamento válido para él. Tamén queremos lembrar que está en xogo a clasificación para tomar parte ca selección galega nese campeonato de España de seleccións que se disputará próximamente, en a que temos pois o director técnico moi pendente da actuación dos atletas de cara á confección desa lista que representará o noso atletismo como cada ano, desa importante cita na que se xuntan as mellores comunidades do Estado na loita por ese prestixioso título. Veíamos o lanzamento de Sergio Conde do Marineda, 41.06 para él, o terceiro intento que o sitúa na oitava posición, mellor marca da tempada con ese lanzamento de 41.06. Non abandonamos ese concurso de martelo. Vamos a ver o que 35-40. Atención, vai Cristóbal Almudí no San Isidro Ourense, atleta Máster 45. Falábamos antes da importancia en canto á presencia de moitos atletas Máster, moitos dos cales pois bueno, levan toda a vida con nós. Algúns deles pois volven despois de moitos anos en actividade para participar. E atención, porque imos con esa presentación no concurso de longitude femenino, como non, de Sire Vila Barguela. Ya temos a nosa atleta paralímpica que xunto con Adi Iglesias pues forma parte dese tándem tan fantástico e maravilloso que tamén nos representa. Iva Dibou do atletismo Nobón, 5.32 para ela este ano. Nair Cortegoso, 5.78 do atletismo femenino celta, co dosal 33. Tamén nos acompaña Paula Pazo do Lucus Caixa Rural, sorrindo a cámara Paula. E tamén Daniela Andrea Laya do Riazor Coruña, 5.49. Leira Alonso do atletismo femenino celta, 5.29 para ela este ano. E a outra das Loureiro, Lía, veamos antes o seu irmán conseguindo o título do campeonato galego absoluta, e se corre igual de sorte Lía, xunto era tamén a compañera de clube Claudia Fraga do Riazor Coruña. Lara López do Pereiro de Aguiar Benchosei, a discípula de Germán Sánchez, aquí participando tamén Adriana Ferreiro do San Isidro Ourense.
Antía Calvo do San Isé Ourense Atletismo. Finalmente parece que non está a Gisela Becerril, que era unha das que a priori tiña pois cursada polo menos a súa participación no campeonato, que lógicamente facían dela unha das máximas favoritas. Parece que finalmente non está tomando parte no campeonato, así que tamén vai a deixar moi aberto as medallas nesta categoría femenina. No martelo Carlos Alberto Almudí era outro dos Almudí. Está Cristóbal e está Carlos Alberto, pois participando neste concurso. Cristóbal defendendo a camiseta do San Isé Ourense e Carlos Alberto do Real Club Celta. E temos aí a Desire Vila, nosa paralímpica. Xa participaba con noso ano pasado nese campeonato de Galicia absoluto celebrado en Santiago, e novamente temos o prazer de poder contar con Desire Vila aquí nestas pistas, neste campeonato, neste foso, todo un uso onde este ano pois non podemos contar ca presenza, por lo menos non estaba inscrita, de Adi Iglesias, a nosa bimedallista olímpica nada menos, unha dos grandísimos referentes do noso deporte, leta lucense, pois que le va entrenando esta tempada pois en Lugo, despois da súa estancia en Madrid, onde pois intenta recuperar sensacións poquinho a pouco. Estamos convencidos que o vai a conseguir. Pero neste caso sí que está a súa compañeira de Sibila. Ben, pois isto non fai máis que avanzar poquinho a pouco. Estamos xa nas 12:30. Estaremos aquí nesta primeira xornada hasta as 14:30, donde presenciaremos as dúas últimas probas correspondentes ás finais dos 100 metros, tanto na categoría masculina como na femenina. E que temos aínda moito atletismo por diante. O atletismo do bo, a que tanto nos gusta ver, a que tanto nos gusta seguir, e agardo que todos aqueles e aquelas que nos esteades seguindo esta retransmisión en directo, pois estedes disfrutando do atletismo que se está vendo aquí hoxe esta pista Josefina Salgado de Pereiro de Aguiar. Continuamos con ese martelo. Concurso de martelo que precisamente o ano pasado ganaba Carlos Almudí con 60-64. Vamos a ver se este ano consigue por lo menos estar en esa zona de medallas, na que ata o momento é Patricio Waldemar do Línea Activia, que marcha na primeira posición, Daniel Villanueva segundo, 54-46, terceiro Anxo Filgueira 49-95, lanzaba precisamente Anxo Filgueira o seu último intento agora, 48-60. Vai ser agora a quenda de Manuel Villanueva. Aí está, segundo xa clasificado, último lanzamento para o SAB virtual, su campeón galego do San Isé Ourense. Bueno, pues non vai a poder mellorar esos 54-46, mellor marca persoal para él, para Daniel Villanueva.
E atención, porque vai a lanzar o líder, o xa campeón galego, Patricio Waldemar Palma, do Limia Activa. Vai a entrar dentro de moi pouquiño xa nese círculo de lanzamentos. Aí está, con esa camisola de cor amarelo inconfundible do clube do Limia Activa. E o último lanzamento xa para, como dicíamos, o campeón galego con 55.00. Tan só resta saber si vai a conseguir mellorar esos 55 ou non. Non, pois non vai a ser posible. Lanzamento nulo, remata este campeonato de martelo con triunfo de Patricio Waldemar Palma do Limia Activa, primeiro con 55 metros, segundo Daniel Villanueva do San Isec 54.46, terceiro Anxo Filgueira do San Sebastián, terceiro 49.95. E aí vemos o salto de Sibila, donde tamén vemos a nosa paralímpica pois intentando facer un rexistro, unha marca válida oficial que lle permita tamén pois posicionarse xa na súa categoría de longitude de cara tamén, supoñemos, esas citas importantes que vai ter por diante este 2026. Bueno, pues remata ese martelo. Así que vamos a centrar un pouco nesta proba. Dentro de pouquiño comezamos xa con esas probas dos 100 metros. Ahora estamos presenciando probas dos valos pertencentes a, bueno, esas probas de control, na que aproveitando pois que están montadas as probas dos valos, pois aproveitase tamén para optimizar un pouco os recursos, optimizar a instalación e a montaxe, organizar dúas probas de control, tanto dos 110 como dos 100 balos, categoría masculina e femenina. No concurso de longitude vamos a ver quen se prepara. Daniel Andrea Laya do Riazor Coruña, primeiro salto para a coruñesa nunha proba que encabeza a primeira rolda, tan só 3 saltos ata o momento. Nair Cortegoso do atletismo femenino celta con 5.72. Salto válido para Daniel Andrea Laya Rodríguez, atleta sub-23 do Riazor Coruña. Seguimos con esa proba de longitude. Prepárase agora co dosal 26, Leire Alonso do Celta Atletismo. Salto válido para Leire Alonso.
Continúa Neil Cortegoso con 5.72, encabezando este concurso de longitude. Y atención, porque Elía Loureiro, do Riazor Coruña, atleta todavía en idade sub-18, e tamén pois progresando moi ben as últimas tempadas. Aí está o salto de Elía Loureiro. Salto nulo para a atleta do Riazor, e vamos ca seguinte atleta tamén do Riazor. Esta atleta todavía máis xoven, atleta sub-16, Claudia Fraga. Vemos atletas moi noviñas participando con nós, empurrando tamén moi forte nesos postos do ranking galego, e simultaneando moitas veces pois atletas da categoría sub-16 con atletas da categoría máster. Así que unha combinación perfecta na que se mistura veteranía, se mistura xente nova, xente que leva moitos anos, xente que acaba máis ou menos de comezar, e todo elo se combina de maneira perfecta, encaixando moi ben e aprendendo os uns aos outros. Lara López, tamén outra das atletas da categoría sub-16 na Escola Atletismo Pereiro de Aguiar, Benchosei, a factoría de Germán Sánchez, a que andábamos non fai moito un merecidísimo homenaxe aquí nesta mesma instalación, na que se premiaba, na que se recoñecía todos esos anos de Germán Sánchez, precisamente ao fronte desa Escola Pereiro de Aguiar, Benchosei, forxadora pois de tantísimos campións e tantísimos practicantes e amantes do atletismo. Seguimos con Adriana Ferreiro do San Iseco Ourense. Pouquiño a pouquiño empezase a encher as bancadas de público nunha xornada, bueno, pois de temperatura non excesiva, así que ata agora o tempo, pois bueno, favorecendo bastante o campeonato. Vemos os ceos con algunha pequena nube que fai que o sol non pete de todo de maneira directa, e que, pois bueno, se agradece sinceramente pois a presenza desas nubes, que parece que non, pero que mitigan bastante pois ese calor que por estas datas normal que aconteza aquí en Ourense. O salto ese de Antía Calvo do San Iseco Ourense. E vamos con Desivila. Aí temos, conseguía no primeiro salto 4.49, mellor marca da tempada, pedindo Desivila o apoio do público. Aí vai a nosa paralímpica no seu segundo intento. Desivila. O salto nulo, Magua. Bueno, todavía por diante 4 intentos. Cuando sea la presentación, si quieres te pones delante suya, sea la presentación del 100. De pronto nosotros cuando lo puedes hacer, tú te pones delante suya
Iba Dibón. Don Aarón. Quinto lugar para Iba con 5:11. Salto válido para Aleta Naronesa. Pues 5:11, un centímetro menos. Así que mantén esa quinta posición estes interés. Iba Dibou cando temos o concurso na segunda rolda. Seguimos contemplando esa prueba 2 da longitude. Atención porque temos a primeira serie 200 metros. Na que estarán tomando parte Lucas Bujía, Boletis Mosada, Javi Cancela do Narón, Gael Simal do Sada, Guillermo Piñeiro da Gimnástica, Aarón Pérez do Adas, Adrián Pérez do Capex, Mateo Veloso do Rías Baixas e Mateo Refojo do Rías Baixas. Bueno, pues ahí está esa saída da primeira serie 200, na que habrá que estar pendente da actuación de Aarón Pérez Vadas, tamén de Adri Pérez do Capex polas estaxes número 5 e 6, donde a priori pois se atopan os favoritos. Bueno, sale muy bien Aarón, también sale muy bien Adrián, pero también por hasta ese número 2 Javi Cancela, sale muy bien. Pues apostamos por Adrián Pérez, Javi Cancela por Aarón Pérez. Vamos a ver, de esta perspectiva non podemos ver moi ben a progresión. Las aletas, sí, queremos que que Adrián Pérez consiga esa primera posición. Mientras ahí estaba o salto de Daniel Andrea Laya, 5:48, 4 centímetros máis para a saltadora do Riazor, que pasa, que mantén, mellor dito, esa terceira posición. Estamos pendentes de que vayan saindo esos resultados dos 100 metros, donde parece que hay una marca interesante. Iremos informando lógicamente a medida que vayamos teniendo esos resultados, y donde, bueno, pues vimos muy bien Adri Pérez do Capex, que vuelve nuevamente pois a esas posicións importantes da prova da velocidade. O finalista do Campeonato de España
absoluto de pista cubierta dos 60 metros de fai unhos anos, e un dos mellores velocistas galegos, pois volve novamente, insisto, a estar polo menos na loita do título desa sempre importante carreira dos 100 metros. O ano pasado era Mauro Triana quen conseguía a primeira posición, seguido de Aarón Pérez Duadas, a quen vimos hoxe, non sabemos se de segundo ou terceiro nesta serie semifinal. Agardamos, como dicía, o tempo. No momento no que o vayamos tendo, pois iremos informando do mesmo. O que si está claro son esas posicións de longitude, con Neir Cortegoso con 5,72 na primeira posición, e agora Claudia Fraga marcha de segunda con 5,68. Bueno, pois aí están as presentacións dunha nova serie dos 100 con Brais Bermejo do Riazor Coruña. Aí o temos. Con Antón Rivero do Atletismo Santiago. Xunto a él, Joao e Sono Abeso do Ourense Atletismo Sanisec. Do Marineda, Alejandro Rúa. Do Riazor Coruña, Antón Cillero, dos homes importantes. Como non, Miguel Gómez, o atleta máster, o múltiple medallista de España, a categoría máster, e xunto a él Daniel Conde do Club Atletismo Narón. Miguel Gómez, outro dos atletas sempre importantes. Pois xa temos esas marcas da serie anterior, con Adri Pérez, Capes, 10,79, segundo Javi Cancela, 10,90, en tercera posición Mateo Refujo, 10,96. Vamos a ver lo que da de sí esta serie. Brais Hernández, Antón Rivero, Joel Esono, Alejandro Rúa, Antón Cillero, Miguel Gómez e Dani Conde. Ben, pois saída válida. E imos a ver quen é máis rápido esta serie. Moi ben por hasta ese número 3, Antón Rivero do Atletismo Santiago. Pois apostamos por Antón Ribeiro nesa primeira posición do Atletismo Santiago. A priori o atleta máis rápido esta serie con 10,63. Vamos a ver como quedaron o resto de atletas participantes. Parecemos antes que Antón Cillero non consigue clasificarse para a final. Vamos a ver. Por lo menos en canto a tempo se refire, clasifícanse pois Adri Pérez e Javi Cancela. Lembramos que son os dous primeiros de cada serie máis os dous mellores tempos que se clasifican. Vai ter moi difícil a Aarón Pérez, que o ano pasado lograba o seu campeonato, estar nesa final. A que si en cambio está pois Adri Pérez e Javi Cancela. Pois xa temos os resultados da segunda serie, con Antón Ribeiro do Atletismo Santiago en primeira posición de 97, segundo Dani Conde do Narón 11,21, clasificados ambos os dous por tempo, e logo
Pois o resto terá que esperar. Joel Esono 11.24, Antón Cillero 11.35, Miguel Gómez do Celta 11.49, mellor marca persoal para Miguel Gómez, fantástico, o atleta Máster 40 do Real Club Celta. Ocupaba Miguel a quinta posición, sexto lugar Alejandro Rúa do Marinera 11.51, 11.71 e séptimo posto para Brais Hernández do Riazor Coruña. Bueno, pues en apenas tempo vamos a terceira e última serie, donde temos aí a Lois García do Riazor Coruña, que toma parte pola estase número 2, 11.09 este ano para él. Pola estase número 3, Gabriel Parga do Soniseco Ourense, 11.52 para Gabriel Parga. Pola 4, Adrián Bernárdez, pola estase número 5 do Celta. Pola 6, Eloi Vázquez do Atlética Barbanza. Pola 7, Pablo Tomé do Real Club Celta. E o temos, e pola 8, Martín Saavedra do Atletismo Sada, 11.37 para él. A priori Adrián Bernárdez do Celta pola estase número 5, 89. Vai estar moi pretiño a súa mellor marca persoal. Aí están as marcas da primeira serie semifinal. Tamén vemos aí as marcas da segunda serie, con 10.97 para Antón Ribeiro, 11.21 para o segundo clasificado. Seguimos con esa longitude. Estamos pendientes dos resultados desta serie dos 100 metros. La longitude todo igual, Neil Cortegoso ao fronte da clasificación xeral con 5.72 a 3 centímetros, perdón, a 4 con 5.68 Claudia Fraga do Riazor Coruña, e un poquinho máis afastada con 5.48 terceira posición Daniela Andrea Laya con 5.48. E agora Lía Loureiro, que saltaba polo menos antes. Ese era o salto de Leire Alonso do atletismo femenino Celta. Bueno, pues aí están os resultados da terceira serie, con Eloi Vázquez primeiro 10.89, Adri Bernárdez 11.07 clasificados os dous de maneira directa, e terceira posición para Pablo Tomé con 11.32. E agora sí, de Aloureiro con 194, sexta posición para Lía con 5.22. Porque estaba un poco baja en la tele, estaba un poco baja. Vale, la 5 la presentación. Vale. Pues muy tratado.
Lara López. Pereiro Aguiar, Bencho 6. Aí temos. Atención porque vamos cos 100 da categoría femenina, na que toman parte Ana Alvariño do Comesaña Sporting Club pola estaxe número 1, pola 2 Isela González do Lucas Caixa Rural, pola 3 Laura Ríos do Letismo Sada, pola 4 Arancha Vázquez do San Isé Courense, pola 5 Claudia Fraga do Riazor Coruña, pola 6 Paula Conde do Lucas Caixa Rural, pola 7 Nova Liñas do Rías Baixas e pola 8 Daniel Andrea Laya do Riazor Coruña, quen abandona por unhos intres o foso de longitude e vai cara a esa saída dos 100 metros. Ya, porque metiste grafismo y estaba oculto algo así, pero sí. No, 5 la salida. Paula Conde 12.00 pola estaxe número 6, unha das favoritas, medallista de bronce o ano pasado nesta mesma proba. Julio, cuando meto el grafismo, se ve en negro todo esto. Parece que foi aletado San Isé Courense quen consigue esa primeira posición. Arancha Vázquez, que marchaba pois pola estaxe número 4. A verdade, pues tamén estamos moi pendentes desas deses resultados oficiais. Seguimos con ese concurso de pértiga, con esas pruebas de 100, con ese concurso de longitude, cando o reloxo marca xa as 13 horas e 10 minutos. Continuamos desenvolvendo este campeonato Xunta de Galicia absoluto e continuamos con esa longitude mentras se siguen desenvolvendo as distintas probas dos 100 metros. E en pista xa temos as participantes da segunda serie semifinal. Vale, pues con la cámara bien que entra. Está dentro. Aí está unha nova serie dos 100 metros. Aselín Orbe pola estaxe número 1 do Club Deportivo La Purísima, pola 2 Paula Dios do Ribeira Atletismo, pola 3 Sofía Paz da Atlética Barbanza co 2 Alda 19, pola 4 Emma Otero do Coruña Comarca, pola 5 Irene Serantes do San Isé Courense, pola 7 Vega Ledo do Atletismo Femenino Celta. Taña Peláez tomará parte pola estaxe número 7 do Adascupa, e pola 8 estaba escrita Olaya Gisela Becerril, que tamén estaba escrita no concurso de longitude, pero que finalmente non vamos a poder contar ca participación da campeona galega do ano pasado, da atleta internacional que milita no Super Amarabat, así que máis aberta todavía si cabe esta serie semifinal
na que, como ven sendo habitual, polas estaxes centrais son as que están reservadas pois as aletas, en este caso, máis rápidas. Aí está Sofía Pada, Atlética Barbanza, 12-15 este ano para ela, que lle permiten gañar cómodamente esta segunda serie semifinal femenina dos 100 metros, logrando ademais a clasificación directa por postos para a final. Número 2 serie Arantxa Vázquez, dos Aniseco Ourense, 12-21, mellor marca persoal para ela. Segunda posición Noa Baliña dos Rías Baixas, 12-44, tamén mellor marca persoal para ela. Pasan a fase final de maneira directa e terá que agarrar Paula Conde do Lucas Caixa Rural, a medallista o ano pasado, que acabou terceira con 12-46 nesta semifinal. Aí están os tempos sobreimpresionados. E que estamos vendo no día de hoxe bons rexistros, moitas mellores marcas persoais, o cal, pois, bueno, pon de manifesto un pouco as gañas e a motivación que se achegan hoxe aquí os participantes a este campeonato. Ben, pois en pista xa as participantes na terceira serie. Observamos aí como esas sombrillas son ben aproveitadas polos participantes que se atopan tomando parte nos distintos concursos, e que, por pequena que poida ser, sempre pois un bo método para mitigar por lo menos este calor, que, si ben é certo que non está sendo hoxe moi excesivo, bueno, pois si se nota, sobre todo se estás debaixo moito tempo. Imos ca presentación desa terceira e última serie semifinal, na que toman parte pola estaxe número 1 dos Aniseco Ourense, África González. Pola 2, aí vemos o Lucas Caixa Rural, Marcela Viro. Pola 3, dos Aniseco Ourense, Nayeli Iglesias. Pola 4, Ainhoa Reparaz, aí a temos atletismo femenino Celta, Alma Bello do Narón pola 5, Nadia Martínez do Club Atletismo Pino pola 6, Nayelis Gómez do Marinera pola 7, e Inés Jaspe do Coruña Comarca pola 8. Ainhoa Reparaz, que alegría ver a Ainhoa Reparaz novamente con nós participando despois do seu paso por ese periplo norteamericano. Temos aquí compitindo nesta serie semifinal a plusmarquista galega. Vamos a ver, este ano 11-47 para ela, clara favorita, pero agardamos a ver como se desenvolve. Pero bueno, ya vemos ocupando cómodamente esa primera posición, bueno, sin apenas esforzarse. Ainhoa Reparaz, 12-01, que boas sensacións aí Ainhoa para a final, na que dende logo parte como unha, bueno, pois das clarísimas favoritas a priori neste campeonato. E é que, bueno, pois estamos diante da campeoa, bueno, campeoa da plusmarquista, queremos decir, plusmarquista galega, con 11-47, que lograba ademais este mesmo ano en Muncie, en Estados Unidos. 11-47 para ela, así que ven a Ainhoa pois nun estado de forma sensacional. Vamos a ver o que é capaz hoxe aquí na súa casa, diante do seu público, de
después de ese fantástico 11:47 que lograba en Muncie, en Estados Unidos. Diva, ¿qué está pasando? ¿Qué está pasando en la longitud? Pues estás pinchado, así que lo digo. Unha, desde logo, dos patos fortes deste campeonato, comprobar esa final dos 100 metros na que, para abrir boca, vimos esa sensacional carreira de Ainhoa Reparaz. Bueno, damos paso xa. Bueno, pois o tempo oficial de Ainhoa, 12:01. Segunda posición xa tamén con tempo oficial para Nerea Martínez do Clube Atletismo Pino, 12:39. Ambas as dúas logrando xa o seu pase a final de maneira directa por posición. E veremos a ver o que acontece nesta última xornada, donde en apenas, pois vamos a ver, vamos a mirar o horario. Pero vamos a ver, pues efectivamente a las 14:30, es decir, dentro de 1 hora y 20 minutos, podremos comprobar quiénes son as atletas que estarán subidas nese caixón das medallas, pero sobre todo, o máis importante, poderemos ver cales son as súas marcas, onde, insisto, acabamos de ver a unha Ainhoa Reparaz con bastante capacidade hoxe de facer algo grande aquí en Pereiro de Aguiar. Bueno, pues damos paso xa a prova dos 400. Vemos aos voluntarios cos tacos de saída empurrando deses característicos carriños que transportan os tacos que serán usados, que serán empregados dentro de moi poquinho por cada un dos participantes nestas 3 series masculinas e tamén 3 series femeninas dos 400 metros. E comenzamos pola categoría masculina na primeira das series, unha carreira tamén a dos 400 de moitísimos quilates, unha, creo que, bueno, se non unha das que máis, ou si polo menos a que máis bueno, pues expectativas está xerando. O sea, que temos aí unha remesa de 400istas fantástica e maravillosa, na que ademais este ano se atopan un fantástico estado de forma, en la que vamos a ver o que nos permiten esa final, esa presumible final que tenemos esta tarde, en la que tamén seguramente estarán correndo, bueno, esta tarde non, lembramos que son finales directas, hai 3 series finais e lóxicamente pois é a final directa, o cal, pois bueno, dentro de moi pouquinho saberemos como queda esta sempre apasionante distancia dos 400 masculinos. Mientras tanto, continuamos con esa longitude. Longitude en la que, bueno, pues todo sigue igual. Estamos xa na terceira rolda. Vamos a comenzar dentro de un poquinho a cuarta, con Nair Cortegoso ao fronte da mesma, 5:72, 5:68 para Claudia Fraga do Riazor, 5:48 terceira posición para Daniela Andrea Laya do Riazor Coruña. Lía Loureiro do Riazor Coruña, sexta posición, 5:22.
Salto válido para Aleta Torriazol. Pues bueno, 5.37. Mellor esos 5.22, o que lle permite escalar ata a quinta posición. Adriana Ferreiro do Sanisec, preparada no corredor de longitude para o seu cuarto intento. Mellora tamén Adrián esos 5.27, así que sube un posto e chega ata os 5.29. Paula Pazo do Lucus. Imos a presentación desos 400 na que vemos aí xa co dosal 458 a Diego Real do Riazor Coruña, co dosal 433 Juan Martínez Herrera Pérez do Real Cruz Celta, co dosal 395 Juan Manuel Arufe do Atletismo Noia, Iker Salgueiro, que tomará parte pola estaxe número 5 do Real Cruz Celta, por la estaxe número 4 Alejandro Rúa do Marineda Atlético, por la estaxe número 3 un poquinho máis atrás Iker Ayaso do Atletismo Noia con ese dosal 396, e por la estaxe número 2 do Real Cruz Celta co dosal 426 Mario Costa. A priori que Salgueiro con 50-73 por la estaxe número 5, Juan Martínez Herrera do Celta por la 7 con 50-77. Os atletas con mellor marca nesta terceira serie final dos 400 masculinos. Lembramos que hai 3 series finais e as medallas resultarán dos mellores tempos logradas en cada unha das mesmas. Bueno, pues aí está progresando moi ben Iker Salgueiro do Celta. Tamén progresando moi ben Juan Martínez Herrera, como los dous do Celta, con mellor marca. Tamén vemos moi ben Alejandro Rúa do Marineda. E que Salgueiro do Celta, pero atención, moi ben progresando o atleta do Marineda, que se vai a colar polo interior e vai a conseguir con 50-58 Alejandro Rúa pois lograr o triunfo nesta serie semifinal, perdón, nesta serie final, e ademais mellorando pois a súa mellor marca persoal. 51-38 era a marca que acreditaba Alejandro Rúa, e vai estar en torno aos 50-38, así que fantástico ese machetazo a súa marca. Seguimos cos 400, vamos ca segunda serie en pistas aos atletas participantes.
A la longitud sigue todo igual. Na Pártega, pues nestes momentos Miguel Carvajales, Aitor Fernández e Gerson Vidal e Izaguirre continúan en competición, onde Pablo Fernández Manzano do Celta todavía, bueno, pues non comenzou o seu concurso, así que a priori 4 atletas competindo nese concurso de Pártega. Lía Loureiro do Riazor Coruña. Quinta posición para ela con 5.37. Bueno, pues salto nulo para la coruñesa. Estamos tamén pendentes de esa saída dos 400 masculinos, segunda serie. Comezamos coa súa presentación e vemos a oleta do Barbanza Hugo San Pedro, que toma parte pola estase número 8, pola 7 Iago Martínez do Marineda. Aí temos pola 6 Mauro Seguín do Marineda. Atención tamén a esta atleta pro marquista galego da súa categoría. Pola 5 Iago Saco do San Isé Ourense co 408. Co 4 Javi Galán do Marineda. Pola estase número 3 toma parte Carlos López Menduíña do Vila de Cangas. E pola estase número 2 o tamén representante do Vila de Cangas, Carlos Corredoira Herbello. A priori son 3 os atletas que este ano conseguiron baixar 2.50 segundos. Iago Saco 49.45, Mauro Seguín 49.70, Iago Martínez 49.51. Estará algún deles por debaixo dos 49, pois ímolo ver dentro dun pouquiño. Ben, pois a ida válida. 400 metros por diante. Progresando moi ben o leto do San Isec, Iago Saco. Pola estase número 5. Parece que xa toma compensación ao resto de participantes. Pero moi ben tamén. Aguantando Mauro Seguín do Marineda. Parece que aguanta moi ben o tirón do atleta do Ourense, Iago Saco. Vamos a ver agora como queda de unha maneira máis clara esas posicións. Pois vai ser Mauro Seguín. Boa, atención que marca Mauro Seguín. 47.84. Vamos a confirmar si es Mauro, finalmente Mauro Seguín quien consigue esa primera posición. Parecemos desde aquí que sí. Vaya marcón.
Pois efectivamente Mauro Seguín. Acabamos de confirmar que Mauro Seguín, que tempo máis fantástico. Dixemos había algún que iba a baixar de 49. Pois baixamos de 48, 47, 84, desde logo se confirma esa marca. Así que vaya carreira a este importante atleta que ven experimentando unha progresión fantástica nos últimos anos nesta modalidade de velocidade, co cal pois bueno, estaremos moi pendentes de como vai evolucionando nos, sobre todo esta tempada. Pero bueno, vamos xa con todo aquí o ranking galego, pois por debaixo dos 48 se atopa Jaco Soler 47-26, Fabián Vidal 47-58, Alexis Míguez 47-83. Mauro sería pois o cuarto atleta galego en estar en esa, bueno, pois zona dos 47. Fantástico. Estamos vendo importantes marcas persoais no día de hoxe. Estamos aí nesa premiación 2500, vemos de fondo podio. Pepe Sánchez del Valle, Pablo Ulla. Ahí tenemos ese podio. 2500. Bueno, pues vamos con otra nueva serie. 2400 después de esta fantástica carreira. Vamos a priori que, bueno, pues que a prueba importante, que a prueba forte. Que aquí están los atletas máis importantes na modalidade dos 400. Vamos a ver se temos algunha imaxe desos 400. Aquí estarán tomando, pues como dicíamos, os atletas máis importantes desta modalidade. Iago López, aí o vemos, Fabián Vidal, Alexis Míguez, Jaco Soler, Lucas Vázquez, Daniel Salgueiro, David Bamonde. Vaya carreira que temos por diante. Fabián 47-58 este ano, Alexis 47-33, Jaco 47-39. Os tres por debaixo dos 48. Habrá que estar tamén moi presente, moi pendente de esa marca da serie anterior. E saímos adiante con esta proba. Vamos a ver como se desenvolve. Moi ben, por hasta ese número 7, Fabián Vidal, tomando a compensación a Iago López, por hasta ese número 8 do Riazor Coruña. Marcha moi bien Fabián Vidal, a ver se non pincha moito, porque por atrás ven tamén moi ben Jaco Soler do Real Club Celta intentando remontar. Estamos diante xa dos últimos 60 metros. Progresa Jaco Soler, aguanta moi bien Fabián. Jaco, Fabián. ¡Wow! ¡Qué chegada! ¡Buah! ¡Qué marcón! ¡Atención!
Atención, ese marcón 46-64. No sabemos si para Fabián o para Jaco Soler. Qué nivelón a 2.400 metros que tenemos. 46-64. Atención, porque podemos estar ante una marca muy boa, pegando esos 46-24, récord galego mítico de Isidoro Hornillos en do ano 1979, cada vez máis preto de que salte polos aires. Insistimos, é o récord con máis anos dentro desa categoría absoluta que sigue vigente nada menos que dentro do ano 1979, nunha proba, bueno, pois que cada vez vemos que temos máis nivel e que cada vez estamos máis preto de conseguir, pois, revisar esa mítica marca de 46-24 do que fora presidente da Federación Galega de Atletismo e atleta olímpico en Moscú en 1980, Isidoro Hornillos. Que pouquiño faltou no día de hoxe. E que como están os nosos 400istas e sobre todo como están os que veñen por detrás empurrando con esa marca fantástica de Mauro Seguín. Así que vaya nivelón o que temos por diante nos 400 metros para soñar e para disfrutar. Estamos esperando que vayan saliendo los distintos resultados para irlos comentando. Que en acaso non van a andar moi longe de esos 46, 80 e algo, a marca oficial que vaya a quedarse. Estamos moi pendentes, como dicía, de que se vayan producindo. Pues aí están, xa 46-65, 46-68. Wow. Vaya carreirón, 47-05 tamén de Alexis Míguez, a piques de baixar 2-47. Bueno, que podemos decir? 47-62 de Iago López, 47-89 de Lucas Vázquez, 48-07 de David Bamonte, 49-55 de Dani Salgueiro. Y esto hay que sumar os 47, no sabemos canto todavía, porque estamos aquí pendiente de Mauro Seguín da serie anterior. Madre mía, qué nivelón o dos 400. Pero bueno, vamos a seguir adiante, vamos de emoción en emoción e arrinca a terceira serie dos 400, desta vez da categoría femenina, ainda repoñéndonos desta importante marca, de estas importantes marcas dos 400. Vamos con estos 400 femeninos donde toman parte Noa Gómez, pola estancia 3, pola 4 María Ulla, pola 5 Alba Pérez, pola 6 Paula Román, pola 7 Alia Rame, pola 8 Ana Ezara. Muy tremendamente igualada esta serie, con atletas prácticamente con marcas muy parecidas. Centésima arriba, centésima abaixo, así que vamos a ver quen é que consigue baixar de esos 1.04, que é a marca na que prácticamente están todas, quitando Noa Gómez, que está en 1.05, o resto está en 1.04. E vai ser a Alia Rama dos Xuncas, que vai baixar dos 1.04, 1.03.29. Para Alia Rama dos Xuncas, que consigue mellorar a súa mellor marca da tempada de 1.04.50 con 1.03. Aí temos 1.03.20.
Pois aí temos os resultados oficiais da segunda serie semifinal dos 400 con esos 47-83 de Mauro Seguín, atleta da categoría sub-18, miña nai, 47-83, segunda posición Javi Galando Marinera, 49-10, en terceiro lugar desta serie, Iago Saco do Sanisec, 50-07. Y atención porque vamos a confirmar o dato, pero creemos que estamos diante do récord galego sub-18. 47-83, marca de Mauro Seguín. El récord galego está en 48-11, así que sablazo, trallazo esta marca de Fabián Vidal, que tiña como récord galego 48-11 dentro do ano 2022 en Xerez, e que no día de hoxe pois Mauro Seguín, grazas pois a esos 47-83, consigue rebaixar, así que fantástico. Mauro Seguín, habrá que seguir moi de preto a progresión deste fantástico atleta que nos sorprende carreira tras carreira, pero tampouco queremos deixar pasar por alto esa proba de 46-65 de Jaco Benito, de Jaco Soler do Celta, 46-68 de Fabián Vidal do Barbanza e 47-05 de Alexis Míguez da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Tampouco esas 47-62 de Iago López e 47-89 de Lucas Vázquez. David Almonde tamén mellor marca persoal con 48-07, así que vaya 400 de nivelón o que vimos aquí nesta instalación de Pereiro de Aguiar. E mentres todo elo acontecía, nova carreira dos 400 femeninos na que toman parte Sara Marcos pola rúa, pola estaxe 3, pola 4 María Pérez, pola 5 Laura Rodríguez, pola 6 Ana Grande, pola 7 Lorena Saborido, pola 8 Irene Figueira. Estamos a los últimos 200 metros. Aguantando moi ben Irene Figueira do Ribeira Atletismo por hasta ese número 8. Vamos a ver ahora cando cheguemos a esa recta. Efectivamente continúa a atleta do Barbanza, Lorena, sí, dixemos ben Lorena Saborido do Barbanza, que marcha nesa primeira posición con esa camisola de cor amarelo. Segunda posición para Irene Figueira do Ribeira. Terceiro lugar para Ana Grande do Clube Deportivo La Purísima, 1-0-1-12 para atleta do Barbanza, Lorena Saborido, que creemos vai a mellorar tamén a súa mellor marca persoal de 1-0-1-60. Bueno, que mellor broche para esta primeira xornada que estas fantásticas series finais dos 400, donde xa temos en pistas participantes da final boa feminina, na que estarán participando, e estemos xa total de 8 atletas, na que a priori pois parece que Inés Oitavén do Ría Ferrol con 54-72, atleta que podería pois optar polo menos con máis opcións a esa primeira posición, malla que, como estamos vendo, as marcas acreditadas a todo momento son meramente, pues referenciais a que estamos contemplando moitas melloras en canto a marcas persoais, co cal,
Insisto en que esto tan solo nos puede servir un poco como referente para centrar la atención. O sea que o verdaderamente válido e o que resulte de aí, dese sintético recientemente estreado, recientemente acondicionado pola Xunta de Galicia, que no día de hoxe pois está xuntando a gran festa do atletismo galego, que non é outra que a celebración deste campeonato Xunta de Galicia, que durante o día de hoxe pola mañá, sobre todo no día de hoxe pola tarde, xuntará aquí nestas instalacións as mellores e os mellores atletas galegos do momento na disputa destas importantes medallas que xa vimos como ao longo da xornada da mañán se foron entregando. E atención, porque xa todo a punto para que comece esta proba con Claudia Castro pola estaxe número 8 do Celta, Aroa Muñoz do San Isec Ourense pola 7, Lara López da Gimnástica pola 6, Leire Fonseca do Vila de Cangas pola 5, Inés Oitavén do Ría Ferrol pola 4, unha das a priori favoritas, aí a temos. Daniela Castro do Celta Atletismo pola 3, Salomé Parante do Celta Atletismo pola 2 e Valeria Buceta da Atlética Barbanza pola 1. Pois estamos diante da serie máis rápida das tres, así que a priori dende aquí, dende onde se van a decidir as medallas, e enfatizamos en eso de a priori porque todo pode pasar no día de hoxe, como así está sucedendo en algúns casos. Bueno, pois arrinca esta serie, nova serie final dos 400 femeninos. Vamos a ver, Inés Oitavén se fai valer a súa condición de favorita. Vemos a progresar moi ben pola estaxe número 4, a atleta do Ría Ferrol, que vai a estar tamén intentando procurar mellorar esos 54-72, a súa mellor marca persoal que fixo este ano, e que pon en valor pois ese fantástico estado de forma no que se atopa Ferrolá. Aquí sí que non vai haber sorpresas, salvo algo extraño que suceda, que desixemos que non sexa así, e que vai a facer que Inés Oitavén consiga esta primeira posición. Atentos ao crono, lembramos 54-72 para ela, está loitando por mellorar a marca. Bueno, non vai a poder ser, pero bueno, en calquera caso, bo tempo tamén para Inés, que, bueno, pois afina na súa preparación para esas citas correspondentes aos campeonatos de España, que están por diante no que imaginamos será un dos seus principais obxectivos. Na serie anterior, Lorena Saborido do Barbanza, primeira 1:01:12, segunda posición Irene Figueira Ribeira Atletismo 1:03:14, terceira Ana Grande Clube Deportivo La Purísima 1:04:09. En a primeira serie dos 400 femeninos, 1:03:28 para Paula Román, 1:04:23 para Ana Ézara e 1:05:07 para María Ulla. Vamos a ver o que da de si os resultados desta terceira serie. En canto os teñamos tamén os informaremos. E imos a cas 4 últimas probas. Pero que probas? Vamos a arrancar con esos 110 balos na categoría masculino final. Tamén a continuación as 14:15 iremos cos 100 balos da categoría femenina, primeiros 110, segue as dentro de 15 minutos, ás 14:05, 14:15 100 balos femeninos, 14:25 100 masculinos, 14:30 100 femeninos.
la categoría masculina clasificáronse para final Mateo Refojo, Adrián Bernárdez, Javi Cancela, Eloy Vázquez, Adri Pérez, Antón Rivero, Daniel Conde, Guillermo Piñeiro. En la categoría femenina consiguieron a súa clasificación para esa final das 14:30 Inés Jaspe, Noa Baliñas, Sofía Paz, Ainhoa Reparaz, Emma Otero, Arancha Vázquez, Nerea Martínez e Paula Dios. Bueno, na Pértega, Miguel Carvajales, Aitor Fernández. Aitor que saltaba ata os 4:55, mellor marca súa da tempada. E estamos co listón a 4:60, altura que tan só conseguiu franquear Miguel Carvajales do Samisec, un dos a priori favoritos ao título no día de hoxe. Este concurso de Pértiga. Concurso de Pértiga que o ano pasado era gañado por Aitor Fernández, así que o vetado Super Amara defendendo e loitando con Miguel Carvajales por manter, por reter, por revalidar ese título galego que o ano pasado conseguía. Tenemos por aquí a Chuleta con 4:70. Miguel Carvajales era segundo con 4:25. Cambiaron esas marcas en relación ao ano pasado, unha amplia e clara progresión de Miguel Carvajales. Vamos a ver, Aitor foi capaz tamén de saldar no día de hoxe. Calquera caso, proba moi aberta todavía, título en xogo, nunha xornada na que avanza este campeonato, na que o reloxo xa se achega pois prácticamente ás 14 horas, da que apenas nos separan 6 minutos. Na imaxe de fondo, o concurso de Pértiga. Y ahí estaba o salto nuevamente de Aitor Fernández, salto nulo sobre 4:65. Vai ser agora o momento de Miguel Carvajales. Bueno, pues efectivamente se acaban de actualizar os resultados. Vemos en pantalla pois os 3 nulos de Aitor Fernández sobre 4:65. Están cambiando ahora mismo nuevamente esos resultados. Figuraba con 3X. Bueno, agarramos un poquillo que se actualice para ver si finalmente el tercero nulo de Aitor o el segundo. Ahora nuevamente aparecen 2 nulos, o que le permitiría todavía poder disfrutar de un tercero último salto. Desenchufa el cable y vuelve a enchufar. Guille, desenchufa el cable USB y vuelve a enchufar de la cámara. Guille, desenchufa. Guille, no puedo ver. Guille, 5. Desenchufa el cable y vuelve a enchufar. ¿Está? Espera. Ya está. Perfecto. Gracias. Bueno, estamos teniendo algún problema con esos resultados. Aguardamos a que se actualicen por parte de los compañeros para informar los mismos.
remata tamén a proba de Xabelina con esos 57-75 para Gisette Maguili Jiménez do Saniseco Ourense. Lara Pereira do Pereiro de Aguiar, segunda clasificada neste concurso con 36-78, terceira Carlota Salgado do atletismo femenino Celta con 33-45, cuarta posición para Antía Otero do atletismo Sala 31-37. Bueno, pues parece que se confirman finalmente esos 3 nulos de Aitor Fernández. Sobre 4.65, si podéis, chatemos a Miguel Carvajales como campeón galego de este año, gracias a ese salto válido sobre 4.62 saltos tan solo de Miguel Carvajales, un salto en 4.45, salto válido, otro salto válido en 4.60. O que hablamos a, pues bueno, a superioridade do atleta do Saniseco Ourense, que consigue pois proclamarse campeón galego este ano. Lembramos que o ano pasado lograba o seu campeonato con 4.25, o triunfo era para Aitor con 4.70. Este ano cambiaron as tornas, 4.60 para Miguel Carvajales ata o momento, porque sigue competindo, 4.55 segunda posición para Aitor Fernández. Bueno, pues parece, por lo que nos indica o luminoso de pista, que vaya a colocar o listón a 4.70, 10 centímetros máis. Vamos a ver si consigue pasar esta distancia, esta altura. Estamos también presenciando pues as distintas premiacións que están desenvolvendo ao longo da mañá. Unha xornada na que se estiveron presenciando importantes marcas, importantes registros. Bueno, pues ahí está, salto válido para Miguel Carvajales, pero vamos a esos 110 balos con Diego Liñares. Aí temos do atletismo Santiago, Santi Rozas, do Lucus Caixa Rural, un dos sempre atletas importantes esta prueba dos balos. Manuel Rodríguez, do Super Amara, Gerson Vidal Izaguirre, este atleta sempre moi presente, además especialista nos balos. David Vicente do atletismo Albacete, ojo tamén a David, a Jaime Reverter do Real Club Celta, Martín Vázquez do Lucus Caixa Rural. Esa é a composición desta final dos 110 balos. 13.87 para Gerson este ano, o mellor dos aletas, pero David Vicente Ollo 14.12. E sempre tamén hai que contar con Santi Rozas, 14.58 para el, o especialista lucense dos balos.
No, pues salida válida. Muy buen Gerson, muy buen Santi, también muy buen David Vicente. Va a estar entre David y Gerson, Gerson. Finalmente Gerson, seguido de David. Foi as posicións oficiosas. 14-22 para Gerson. No mellora esos 13.87 que tiña este ano como mellor marca, pero un novo metal máis para Gerson Vidal Izaguirre, a quen vimos en Longitude o vimos en Pértega, preparando a conciencia pues ese campeonato de combinadas que disputará dentro de muy poquinho en ese campeonato de España, donde intentará mellorar ese bronce logrado no campeonato de España, pero de pista cubierta. A por los 4.90. Impecable hasta el momento concurso de Ovaleta do San Isec. 3 saltos, todos eles válidos. Un sobre 4.45, outro sobre 4.60 e outro sobre 4.70. Bueno, pues vamos a ver. Se continúa con esa racha. Mientras vemos sobreimpresionado ahí esas marcas oficiales. 14.22 para Gerson, 14.31 en segunda posición para David Vicente, tercero lugar en medalla de bronce para Jaime Reverter do Celta, 14.70. Santi Rozas por un chisquiño, cuarta posición para Olucense, 14.71. Bien, pues seguimos con esa Pértega, seguimos con Miguel Carvajales, seguimos sobre esa altura de 4.90. Las portas, salto tras salto, 2,5 metros. Wow, Magua entró un poquillo mal, pero bueno, creo que puede estar ahí loitando por esos 4.90 de manera pues real, así que agardamos ao resto de saltos, todavía 2 por diante para Miguel Carvajales. Bueno, da foco de atención esa prueba de Pértega, pero continuamos cos balos. Estamos na zona de saída mientras os suizos colocan esos balos a 0,838, que a distancia oficial dos balos, pasando de os suizos esos balos a altura regulamentaria para estos 100 balos. Pues tenemos ahí ya preparadas las aletas que van a tomar parte en esta no menos interesante final. En la que vamos a ver o que nos deixan, o que nos ofrecen las 8 clasificadas. Mientras continuamos con esa prueba de Pértega, la categoría masculina, una prueba que comenzaba pues prácticamente
as 11:45 pois máis de 2 horas concursando sobre a mesma. Bueno, é normal, é unha das probas junto con altura pois que máis impredecible final ten, e onde logo canto máis tarde en rematar, pois mellores en teoría son as marcas que se fagan, non? Así que bendito sempre a tardanza en que remates, ou quere decir que os atletas que están tomando parte están facendo un bo campeonato. Vemos as sombrillas perfectamente ben aproveitadas por tanto os suíces voluntarios como sobre todo polos atletas. Unha jornada que, como apuntaba antes, bueno, pois conta con temperaturas propias da época, pero dende logo podía ser moito peor. Así que dentro da temperatura, pois bueno, podese decir que é unha temperatura bastante cómoda o día de hoxe. En a mentras, novo salto nulo, segundo xa para Miguel Carvajales sobre 4,90. Vai a dispor todavía de un último salto, xa campeón galego do San Isec Ourense, que bueno, protagoniza unha importante millora en relación ao ano pasado, onde lograba con 4,20 o seu campeonato galego. Esta ocasión vaise proclamar campeón galego, polo menos con 4,70. Vamos a ver se consigue franquear esos 4,90. Vai a dispor todavía de un último salto. Chicos, tenéis que volver a darle para hablar de la ley. ¿Qué haces? Aquí. Vale, pues ¿escuchaste lo que está diciendo? Julio, ¿qué está aquí? Vale, pues ahora no le digo otra cosa. A nivel informativo, concurso de Pértega con 4,80. Pois o ranking galego do ano está encabezado por Gerson Vidal Izaguirre, mesma marca 4,80 para Miguel Carvajales, que é o atleta que está precisamente na disputa, que vai intentar mellorar esos 4,80 que ten como mellor marca. Caímos con esa final dos 100 balos, categoría femenina: Xiana García, Antía Martínez, Nerea Amigo, Noa Bobillo, Rocío Marín, Iva Dibone, Noa Rey. Pues problemas con esa saída. Xiana García do atletismo Pino pola 2, Antía Martínez da gimnástica pola 3, Nerea Amigo do Capex pola 4, Noa Bobillo do Clube Deportivo La Purísima pola 5, Rocío Marín do San Isec Ourense pola 6, Ivi Dibón do Narón pola 7 e Noa Rei do San Isec Ourense pola 8. A mellor marca este ano das participantes, 14,48 para Nerea Amigo do Capex. A priori favorita, en a que xunto con Noa Bobillo do Clube Deportivo La Purísima son as dúas únicas atletas que baixan dos 15 segundos. Saída válida, pendentes esas rúas, esas estaxes 4 e 5. Vamos a la estaxe número 4, Nerea Amigo do Capex. Clara primeira posición para Nerea Amigo, se vai a poñer cun tempo, vamos a ver, 14-14, pois vai a mellorar a súa mellor marca persoal. Fantástico, Nerea Amigo do Capex, saiu moi ben, mantivo moi ben esa progresión sobre os balos, o que lle permitiu pois conseguir esos vos
14 oficiosos. Hay que ver, lógicamente, agardar a esa xa tempo oficial, pero pero en calquera caso creemos que vai lógicamente a mellorar esa marca persoal que la mesma traía no día de hoxe de 14:48. Bueno, pues vamos con esa pértega. Último salto para Miguel Carvajales. A ver si consigue. Vale, Taurensa. 4.90, o que suporía pois colocarse de líder do ranking galego. Marca que con 4.80 pois ten Gerson Vidal Izaguirre, que conseguía saltar no día de hoxe 4.45. Aí está, vamos a ver. Bueno, non entraba sin moita forza Miguel Carvajales. En calquera caso, fantástico campeonato. 4.70 para él, campeonato galego. Segunda posición, aí temos Aitor Fernández. Terceiro, Gerson Vidal Izaguirre. 4.55 para Aitor, 4.45 para Gerson e 4.70 para o gañador, Miguel Carvajales. Outra proba máis que remata. E que isto vai pouquiño a pouquiño chegando xa cara ao seu fin desta primeira xornada de campeonato. Comenzábamos ás 9.55 con estas primeiras probas de combinadas. E xa, pois estamos prácticamente rematando esta xornada. Faltan todavía 2 pratos fortes por diante. Saltan a pista e os vemos na imaxen central da esquerda da pantalla. Os atletas finalistas que van a tomar parte nos 100 masculinos. Atención, porque vimos moi ben a Adri Pérez do Capes, tamén moi ben a Javi Cancela, que reaparece o atleta santiagués do Club Atletismo Narón, reaparece con moita forza hoxe aquí loitando polos metais. Logo de uns anos pois algo irregulares, nuevamente estamos vendo a mellor versión de Javi Cancela, así que pendentes tamén do que consiga facer. Tamén, como non, moi ben a Eloi Vázquez do Barbanza. En fin, unha proba tremendamente aberta na que calquera dos participantes pois pode estar nese podio, por suposto pode estar nesa zona alta do caixón. Adri Pérez facía 10.79, 10.90 Javi Cancela. $10.97 Antón Rivero, 11.21 Dani Conde. En la tercera serie, 10.89 para Luis Vázquez, 11.07 para Adri Bernárdez. Así que, insisto, moita igualdade nesta final dos 100 metros, na que a priori, e digo a priori, moi entrecomillado, Adri Pérez do Capes e Javi Cancela pues podrían estar aí sen esquecer a Luis Vázquez. Bueno, logo unha temperatura fantástica ahora para disfrutar esta final dos 100 metros. A temperatura ambiente moi boa, temperatura óptima. Parece que non temos vento en contra, tampouco a favor. Así que toca disfrutar desta final e tamén disfrutar da final femenina que virá a continuación, pero imos paso a paso e imos primeiro con esta proba dos 100 metros na que lembramos o ano pasado era Mauro Triana, terceiro Antón Rivero con 11.11. Vamos a ver se non está en Mauro, tampouco está Antón, ni tampouco temos a... Sí, está Antón Rivero. En Mato Refojo, aí temos a presentación, aí está
que toma parte por las tasas número 1 Rías Baixas, 10.96 este ano, Mateo Refojo. Adri Bernardo do Real Cruz Celta, 10.84 este ano. Javi Cancela, aí temos deixou moi boas sensacións nesa serie semifinal. No atletismo Navón, toma parte por las tasas número 3 pola 4, Eloi Vázquez do Barbanza, 10.89. Un novo velocista máis esa inesgotable factoría do Barbanza. Adri Pérez, que creo que parte como favorito. Vamos a ver se confirma os pronósticos. Xunto a él, Antón Rivero do Atletismo Santiago, tamén boas sensacións que nos deixaba o santiagués Dani Conde do Navón con 11.14. Guillermo Piñeiro da Gimnástica de Pontevedra, este especialistas nos valos, que se colou nesta final dos 100 metros. Vamos a lo con esta interesantísima final dos 100 metros. Non imaginamos como está correndo adrenalina en cada uno de esos 8 finalistas, concentrados, nerviosos, preparados e intentando, pois, cada un deles dar no día de hoxe a súa mellor versión. Moitas horas de adestramento para chegar hasta aquí. Dentro de unos segundos veremos quen é o novo rei da velocidade galega. Mateo, Adrián, Javi Cancela, Eloi, Adrián, Antón, Dani e Guillermo. Apurando esa entrada na zona de tacos. Apurando esos últimos rituales. Cada uno lógicamente cos seus. Pero todos xa concentrados nesa liña de saída. Señores, señoras, a disfrutar desta final. Bueno, saída válida. Sae moi ben o leta do Barbanza, Eloi Vázquez. Eloi Vázquez. Wow, Javi Cancela. Madre mía. ¡Qué final! Perdón, era Antón Rivero. El Antón Rivero, que tamén se colocaba nesas posicións de cabeza, progresando moi ben por as tasas número 6. Adri, creo que entre Eloi e Antón Rivero, pero bueno, agardamos. En calquera caso, 10.83, unha boa marca. Vaya nivelón a estos 100 metros que nos deixaba, pois, esta interesantísima final na que entraba moi forte Antón Rivero, tamén moi ben Eloi Vázquez do Barbanza pola 4. Creo que Adrián, polo menos desde esta perspectiva, apostaría por a terceira posición, pero insisto, vamos a agardar un pouquiño e dentro de apenas nada sairemos xa fora de toda dúbida que final máis interesante. A que nos deparaba esta final masculina dos 100 metros, na que está en xogo nada menos que o título do rei da velocidade galega, o home máis rápido do atletismo galego este 2026. En pista xa temos as atletas femininas tamén buscando esas medallas, na que, si se me permite, pois Ainhoa Reparaz parte como a priori clara favorita. Vívela moi ben, acaba de facer o récord galego absoluto dos 100 lisos. Creo que, bueno, hoxe podemos incluso mesmo estar dentro dunha boa marca. Podemos falar incluso de que pode estar, pois, peligrando ese récord galego que la mesma ten, con 11.47, desenvolto fai un mes e 4 días precisamente nesa universidade norteamericana naquela se atopa, en a que viña dali con 11.47 nada menos. Estamos aquí pendientes de que vayan saindo os resultados de esos 100 metros
da categoría masculina, estánse facendo agardar, xa que, bueno, foron tremendamente igualados, están en posición esas medallas de podio, sobre todo saber quen é o campeón galego 2026. Queremos que vai a marchar ou para Barbanza ou para Santiago, pero agardamos. Bueno, pues vamos con esa nueva serie mientras os xuíces teñen tempo para poñer esos resultados oficiais. Vamos con esa final dos 100 metros categoría femenina, donde por la estancia número 4 Ainhoa Repara do atletismo femenino celta parte como clara favorita a esta final. Atención, saída válida, vamos a ver se consigue Ainhoa Reparaz rebaixar ese récord galego de 11.47. Moi ben Ainhoa Reparaz, correndo moi forte. Vamos a ver o tempo resisto de Ainhoa Reparaz, 11.73. Bueno, non vai a poder ser, pero en calquera caso exhibición de Ainhoa Reparaz, que ven moi forte este ano, e consigue sin ningún tipo de contestación programarse campeoa galega 2026 cun crono pois que rola esos 11.73. Fantástico Ainhoa Reparaz, e agardamos tamén quenes van a acompañar, cales son as aletas que van a acompañar a Ainhoa nese posto de podio. Bueno, estánse facendo esperar os resultados dos 100 masculinos e que deben estar fiando moi fino os xuíces encargados desa foto finish, e que non é para menos, a chegada moi igualada na que, bueno, pues están pendentes lóxicamente esos postos e sobre todo esas marcas oficiais. O que está claro é o triunfo incontestable de Ainhoa Reparaz, a plusmarquista galega, que, insisto, ven moi forte este ano, e que logo de pois